Ben, vamos dar comenzo a esta terceira sesión das 17ª xornadas de Historia Local do Concello de Foz, con charla que se nos vai dar Carlos Breixo Rodríguez sobre a orixe familiar do Mariscal Pardo de Cela. E ainda que pensedes que de Pardo de Cela xa se dixo todo, como nos vai demostrar agora Carlos Breixo, ainda quedan, verdad, compañero, cousas que dicir do Mariscal. Xosé Carlos é un dos genealoxistas máis destacados da Mariña do Ortegal, ainda que os seus traballos recollan apelidos de todo o norte galego. Autor de varios libros como Historia Ortigueira, entre outros, O Camiño de Santiago en Pontedeume, colabora con varias publicacións como Estudios Miñonienses, Cátedra, a Revista do Eume, entre outras. É que mirei o currículum en internet e tamén demasiado grande, como por poñernos agora a decir. Tamén podemos velo en traballos en distintos blogs de xenealoxía, moitas delas do Ortegal, na revista online Amicus ou na Mundo Historia. E na conferencia que nos vai dar hoxe, vai facer un repaso historiográfico das familias dos Aguiar, dos Pardo, dos Montenegro e dos Bolaño, así como nos vai falar das relacións que estas familias mantiñan ca nosa Mariña lucense entre os séculos XIII e XV. Demostrará que o corpo do Mariscal non descansa na Catedral de Mondoñedo, tal como se nos dixo ata agora, senón que foi trasladado ao Mosteiro Franciscano de Viveiro, onde estaba soterrado o seu bisavó. Fará un percorrido polos parentes do Mariscal, das posesións territoriais deste, así como da tradición dos Ribadeneiros. E antes de comenzar, quero, como sempre fago, darvos as grazas a vos por estar hoxe aquí, porque sin vos, a verdade que todo o que facemos non teria sentido. Moitas grazas. Bueno, boas tardes a todos, gracias por esas palabras que non son merecidas ni moito menos. O currículum internet non chingo, non sei ni que me cheo. Dedico-me a isto por afición, e a afición nun momento dado da miña vida convenceu-me de que ademais debía seguir estudiando, e fíxeno, estou facendo, é simplemente por afición, por tanto a satisfacción que recibo é enorme. Pois, ademais, por veros a vostedes aquí, por ver a tanta xente e este público que espero non defraudar, simplemente por eso xa merece a pena ter unha afición como a miña. Bueno, a figura do Mariscal Pardo de Cela, a verdad que mete un pouco de medo, é dicir, digo claramente a mí. E por que razón? Pois porque sobre Pardo de Cela levan escrito moitísimas cousas, por lo tanto, cando despertan min o interés para seguir investigando sobre a figura de Pardo de Cela, pois o primeiro que faigo, que fixen como a moitos, é coñecelo a través, primeiro, casi da literatura, a través, ás veces, da radio e da televisión, logo despois, a través de diversos traballos que se publicaron, en Mondoñedo, Francisco Mallán, os traballos que publicou Villamil Castro, etc. E, dunha vez que xa un coñece a Vasco da Ponte, no recuerdo das casas antiguas, pois este libro pasou a descubrir un montón de personaxes históricos reais dos séculos XIV, XV e XVI da nosa historia, da historia galega. Entre eles, Pardo de Cela, o que en Vasco da Ponte, ademais, vese, cando trata da figura do Mariscal, lle ten moitísimo respeto e reconhecimento. Por lo tanto, Pardo de Cela é un personaxe histórico que despertou e sigue despertando, e seguramente seguirá despertando moitísimas curiosidades históricas, incluso literarias, por moitas razóns. O mellor, digamos, desde o punto de vista do morbo, foi polo seu fin, porque lle cortaron a cabeza en Mondoñedo, 17 de decembro do ano 1483. Pero iso foi, digamos, o seu final físico. Sin embargo, Pardo de Cela sigue vivo. Os seus herdeiros siguen loitando polas súas propiedades, polos seus dereitos, polos seus bens e demais. Entón, entre todos os traballos que se levan feitos de Pardo de Cela, un deles, que publicou a editorial Toxo Souto, feito por José García Oro, Galicia na Baixa Idade Media e Igrexa Señoría e Nobreza, é outros traballos precisamente completos que hai sobre non solamente a figura do Mariscal, senón a figura dos que conviviron nesa época co Mariscal. Cando fala da Igrexa Señoría e Nobreza, aquí dentro deste traballo non faltan críticas a personaxes paralelos a Pardo de Cela, que ocuparon cargos tan importantes, non, máis importantes que o dele. Entón vamos a ir comezando, que temos unha hora e algo. Eu hai
4 anos aproximadamente descubrí un pleito no arquivo do Reino de Galicia e nese pleito descubrí cláusulas do testamento do Mariscal. Estaba nunha folla que é esta, que está aí, de difícil lectura, está escrito no ano, esta é unha copia dese testamento das cláusulas do ano 1501 en Viveiro, e entón o que fixe desde aquela foi con cautela seguir buscando a ver se atopaba algún dato máis antes de publicar o adianto. E o que fixe foi no ano 2010 publicar no Heraldo de Viveiro, dar a coñecer estas cláusulas, sobre todo para que a xente de Viveiro soubera que o Mariscal tiña a vontade, e así expresou no seu testamento, de se enterrar en San Francisco de Viveiro, onde estaba seu bisavó Fernando Rodríguez de Aguiar. Entón, o primeiro que fixe foi transcribir, evidentemente, esas cláusulas. Nese pleito, non solamente están as cláusulas do testamento Mariscal, senón que tamén están as cláusulas do testamento da súa filla, doña Beatriz, que estaba casada con Pedro Bolaño. E entón, o que fixen foi, tratei de organizar un pouco a miña investigación. E, bueno, pois isto non se sabía, agora xa o sei. E nas cláusulas ele manda que o trasladen a Viveiro. Antes Juan Ramón dixo que eu podía demostrar que estaba en Viveiro. Non o podo demostrar que esteña en Viveiro. Agora, a documentación si demostra que ele quería estar en Viveiro. O habitual, cando unha persoa morría no século XV, XVI, era que as súas últimas vontades se cumpriran. Para eso estaban os herdeiros, para eso estaba o cumplidor. Pero claro, no caso do testamento do Mariscal, o cumplidor traicionou, era o seu propio sobrinho, Rui González de Rivadeneira, fillo de súa irmá Teresa Rodríguez de Aguiar. E o sobrinho traicionou non por qué? Pois porque despois de morto o Mariscal, uns anos máis tarde, ele o que fixo foi seguir usufrutuando as propiedades do Mariscal, sin entregarllas ás fillas. As fillas xa estaban casadas, eran maiores de idade, por lo tanto estaban na idade de herdar. Pero Rui González de Rivadeneira non o fixo. Entón, as fillas, precisamente unha delas, doña Beatriz, vese na obriga de pleitear. Entón, gracias a eses pleitos, gracias a este que está aquí, que temos por adiante, e gracias tamén a un pleito que se mantén ao longo de máis de 40 anos cos bispos de Mondoñedo, que está en Valladolid, gracias a esos pleitos pudemos descubrir as cláusulas primeiro do testamento e logo o testamento completo. Eu hoxe non lles vou a falar do testamento completo, pero vou a dicir que non vai a publicar vai ser don Eduardo Pardo de Valladolid, vai ser o Cesí, vale, de Santiago. Entón, temos coñecemento desto xa hai 2 ou 3 anos e o microfilmar, neste caso, o fotografiar todas as follas de semejante pleito, que é un tocho así impresionante, pois están as copias do testamento original de Pardo Cela. É máis dos testamentos falsos, que había como mínimo 3. Entón, en Viveiro, onde estaban estes documentos que está aquí, pois resulta que conserváronse hasta que no ano 1809 viñan os franceses. Os franceses viñeron desde Ortigueira, na ponte do Porto, cruzando para aquí, entre Ponte do Porto e Ponte Segado, e os xuncos de Mourazo, houve unha trifulca, mataron varios soldados franceses, co cal, cando chegaron a Viveiro, tropas napoleónicas, claro está, cando chegaron a Viveiro viñan enfadados e dolidos. Entón, queimaron o arquivo dos franciscanos de Viveiro. O queimar o arquivo dos franciscanos de Viveiro, a copia original que houbera, que había nese arquivo, de onde sacou o Gonzalo López, escribano de Viveiro, no ano 1501, esta cláusula que están vostedes vendo, pois eso desapareceu. Afortunadamente, esta conservouse porque xa estaba na Real Audiencia, que naquele momento primeiro estuve en Ourense e depois estaba na Coruña. Entón, gracias a eso, consérvase este documento. As copias originais do testamento original de Pardo de Cela, onde estaban? Bueno, pois unha delas debía ter a viuda do Mariscal, que era coa que fixeron valer os seus dereitos á súa filla, doña Beatriz, e logo despois a súa neta, doña Mayor de Bamonte, xunto co seu marido, don Bernardino Castellanos e Villasor. Eles foron os que seguiron o pleito. E cando morren, será o seu fillo, Pedro Pardo de Aguiar da Regueira, quen continúe co pleito. E cando morre, Pedro Pardo de Aguiar será a súa muller, Magdalena García de Monterroso, estou falando xa no ano 1560 e pico, quen continúe co pleito. Por lo tanto, a cousa non é baladí. É dicir, se unha familia pleitea con 5 bispos durante 50 anos, quere decir, ou podemos pensar que tiñan razón, pero que en dereito non solamente falta condenas, senón que hai que demostrar. Entón, dito isto, como a charla é testamento, últimas cláusulas, portades, etc., pero tamén é da familia do Mariscal, vamos a ver cales son as orixes dese personaxe tan curioso que morreu de cerquiña de aquí, que señoreou, entre comillas, tuvo a encomenda do bispado de Mondoñedo, fixo unha fortaleza na Frouseira, desafiando e contravindo as ordenanzas tamén do propio bispo, que xa estaban marcadas no século XIV, como ademais deso soupo rodearse de vos, leales cabaleiros, escudeiros sobre todo,
e como foi respetado no territorio de Galicia na Segunda Guerra Manciña, en todo ese período que abrangue casi 20 anos ou máis, e como se codeou con condes e con señores de Galicia, incluso chegando a desafialos a algúns deles, pero foi recoñecido, e iso tamén non lo di Vasco da Ponte. Foi un home respetado, de vivo e de morto, pero claro, a hora da verdade, que foron os últimos días do Mariscal, algo pasou. E iso que pasou, vamos a falaros un pouquinho. Por que o mataron? Por que outros que estaban como a él non lles cortaron a cabeza? Se ben algún estuvo mesmo condenado. Pois simple e llanamente porque parou a tempo e recoñeceu a Fernando da Cuña e devolveuse que tiña algo usurpado e devolveu. Por medo, por presións ou por o que fose. Pero fixo. Pardo de Cela non o fixo. Hasta o último día da súa morte, hasta o último día, foi que estaba nunha cámara do canónigo mindoniense Fernando Balea, hasta o último día intentaron convencelo, según os testigos, pero claro, testigos hai de dúas partes, vale? Entón, os testigos, unhos testigos din que o intentan convencer que deixe desembargadas as terrerías de Santa María de Cerro. O Mariscal non quere, no testamento falso aparece que as deixan desembargadas, vale? No falso. Pero o Mariscal non quere porque di que son del, que lle pertence por súa nai, por súa avoa, e tiña razón. Pero claro, hai anomalías. El tiña razón en que esas terrerías, Santiago del Lago e demais, como veremos, eran del. Pero a cuestión estaba en que o descoido do Cabildo mindoniense, á hora de seguir as normas que marcaba o rei, e facer os apeos, e renovar os foros, eso non se fixo, porque moitos dos bispos, tanto de Mondoñedo como de Lugo, sobre todo no século XV, non vivían nin residían na súa diócese. Máis de 4 ou 5 bispos de Lugo durante moitos anos non residiron en Lugo. E os de Mondoñedo, a algúns pasoulles igual. Pode ser o caso de Don Fadrique. Vale. Bueno, entonces, isto que temos aquí, que é de difícil lectura, como poden vostedes observar, é o testamento original, e agora vamos a pasar a entrar un pouco en fariña. É dicir, vamos a ver con que documentación ou que documentación teño eu hoxe aquí para mostrarles. Bueno, no que respecta a xenealogías e demais, que é, digamos, unha disciplina da historia que nos axuda para seguir o fío. Falamos de estudios de nomes e apelidos, de quen era fillo, de quen era neto, onde vivía, que tiña, a relación que tiña coa propiedade, en aquel momento era sumamente importante. Entón vamos ver que o Mariscal Pardo de Cela formaba parte dun clan familiar que durante varios séculos tuvo moito que ver no bispado de Mondoñedo, que era o Saguiar e o Saavedra, pero xa desde o século XIII e XIV. Por lo tanto, o Mariscal Pedro Pardo de Cela era un descendente máis segundón da casa de Pardo de Cela, porque era o segundo fillo de Juan Núñez Pardo, e ele herdou na Mariña Lucense territorios e dereitos sobre esos territorios, que eran esas terrerías, que lles habían concedido xa non solamente a seu bisavó, incluso a seus trasavós, xa no século XIII e XIV. E eles seguían, digamos, que xestionando esos dereitos. En moitos casos en armonía co cabildo. Cando non había armonía, con algún coenco, pois, evidentemente, un dos dous podía levar as de perder. Bueno, pois vamos, vou abrir unha presentación que teño aquí. Isto é un traballo, forma parte dun traballo que vou publicar, donde arrinco no estudio, pois xa na primeira mitade do século XIII. Non o vou ler aquí, porque sería un tostón. Entón, o que faigo é analizar a documentación relativa, a documentación genealóxica e territorial, relativa cos antepasados de Pardo de Cela. E iso lévame a Viveiro. Lévame a Viveiro a un documento que está datado no ano 1229 e que se atopa, bueno, hai varios, pero un deles está no tubo de Lourenzá, cando nos aparece, pois, os primeiros antepasados do Mariscal. Trátase de Fernán Bermúdez e máis da súa dona, Dona María González, que polo que parece, e tratándose de dona naquela época, diría ser descendente, seguramente dun dos condes da Casa de Traba, pero ainda non sei de cal, tampouco é tan fácil. Para iso tuve que relacionar a documentación ou os tubos dos mosteiros de Meira, de Lourenzá e a documentación medieval que hai en Viveiro. E aí aparecen moitos nomes e apelidos. E logo relacionalos ca terra, ca terra, cos lugares, ca toponimia. Bueno, pois neste ano de 1929 aparece aquí un cabaleiro, Fernán Bermúdez e a súa muller, e di quenes son os seus fillos, e a partir de aí sigo o eslabón. Sigo o eslabón hasta que aparece o apelido Rodríguez de Aguiar, descendentes deles. Apelido Rodríguez de Aguiar, que era o bisavó do Mariscal, a que ele cita no seu testamento. É dicir, gracias a ese testamento, teño un eslabón máis para atrás, que non se coñecía, que era un bisavó, e gracias a ese bisavó, enlazo cos anteriores, co cal xa teño 7 ou 8 generacións, de acordo? De 2 ou 3 séculos cubertos, e non de todo, casi de todo. Eso pola familia materna do Mariscal.
E pola familia paterna, bueno, pois o que hai publicado é que fillo de Juan Núñez Pardo, unhos autores falan de Violante Rodríguez de Aguiar, outros falan de Teresa Rodríguez de Aguiar, e pouco máis, porque ademais hai confusión de personaxes, porque nesa época, no 14, 15 e 16 tamén, era moi habitual atoparnos a varios Pedros Pardos de Cela ou varios Juan Núñez Pardo, sendo todos familiares, podían ser un avó, fillo e neto, ou incluso primos carnales. Non era nada extraño atoparse a Alonso Vázquez de Bamontes, tres coincidindo, un en Adelán, outro en Cabarcos e outro en Bulega, por exemplo, ou Fernán Díaz de Rivadeneira, que esa é outra, hai varios. Entón, eso non é extraño. O que resulta máis difícil é poder cribar esa información, separar o gran da palla para os investigadores e dicir quen era cal e que representaba. Entón, toda esta documentación que fui cribando e trillando lévame a un primeiro individuo que leva o apellido Fernández de Aguiar. E aparece xa Pedro Rodríguez de Bolaño, ollo, a casa de Bolaño, Saavedra e Aguiar. Todos descenden do mesmo tronco, uns con mellor sorte que outros, e todos controlan o territorio desde a terra sobrada de Aguiar, Mondoñedo, hasta a Mariña Lucense. O que é o celeiro de Bolaño, que está en Castro Verde, Santa Eulalia de Bolaño, do que se chama, e o que sería o coto de Canedo en Lourenzá, tamén Solar dos Teixeiro, primos todos dos Aguiares. Bueno, pois, este cabaleiro e a súa muller teñen descendencia. Esa descendencia van a ver máis adiante nun árbol genealóxico, non? Eu vou seguindo esa descendencia, vou a seguindo documentada. E donde? Pois nun magnífico traballo que nos fixo que ten publicado don Enrique Calpardo, a quen seguimos moito todos. Por qué? Pois porque resulta que a documentación medieval que está en Mondoñedo colleu unha paciencia tremenda, transcribeu todo, un traballo, además, fiable, científico, e aí consultamos os calendarios, máis os tubos, e entón vamos a ir banando toda a documentación entre Mondoñedo, A Coruña, Valladolid, coleccións diplomáticas, toda a que hai, e despois hai que procesar, porque son moitísimos datos e motivan confusións. Bueno, arrancando xa, decimos que a familia do Mariscal está aquí na Mariña Lucense, concretamente en Viveiro, en Canedo, xa no século XIII. Entre o XIII e o XIV van tendo descendencia. Entran e teñen xa homes na iglesia mindoniense, xa aparece algún coengo. Outros son cabaleiros, e outros van se asentando, por exemplo, aquí en Mañente, hai unha rama dos Aguiares, vale? Os Álvarez de Mañente, ou os Díaz de Aguiar, son tamén descendentes deste cabaleiro de Viveiro, e son parentes do Mariscal, son parentes dos antepasados do Mariscal, non? O mesmo ocurre, é dicir, vais espallando isto para a zona cara a Vilalba e tal, entón os Aguiares é unha ramificación, unha familia, o que vai é, como son xente de confianza, ou procuran selo, dos distintos bispos midonienses, e do conde de Trastamara, no seu caso, ou de quen fose, pois o que van é ocupando, tratando de ocupar cargos de responsabilidade e cargos que lle proporcionen medios de abondo para sustentarse e vivir ben no seu pazo, eles e a súa prole, mantendo os dereitos de nobleza ou de fidalguía, se fora o caso, que os eximen en algunhas partes de contribucións, pero noutras, no caso de guerra, obriganos, como fidalgos, a ter que acudir á chamada do rei. Bueno, dando así algúns pasos, decir tamén que o Mariscal, evidentemente, sabemos que tuvo as bordas na Coruxeira e no castelo, en Castro Douro, incluso a traición se fala, o memorial da Casa Saavedra, di que foi na casa de Alfonsa, na taberna de Alfonsa Yáñez, en Castro Douro. Bueno, Castro Douro, a fortaleza de Castro Douro, aí xa había feito un castelo e houve un poboamento nesa zona, seguramente foi un asentamento militar, en tempos do rei de León de Galicia, Alfonso IX. Vale? Xa no ano 1225, hai en Bacoi, dase un documento, o rei Alfonso IX está de recorrido por esta zona, e no seu séquito figuran varios cabaleiros desta zona, vale? E algún descendentes dos Froilaz Traba, entre eles Rodrigo Gómez, o conde de Trastamara. Pero con el van os Aguiares, con el empezan aí os Teixeiros, é dicir, claro, no séquito do conde de Trastámara hai xente da súa confianza, que son de aquí, que son de Neda, son da zona da Ortigueira, da zona de Pontedeume, son xente da súa confianza, porque o condado de Trastámara é un condado antigo e amplo. Bueno, isto vai medrando, vou pasando o texto, como digo, esa dona María González e don Fernán Bermúdez son, para mí, o punto de partida, porque non atopo documentación anterior, da familia materna de Pardo de Cela, da paterna tamén hai, pero están Betanzos e Lugo, e hai menos documentación. Por qué? Porque a familia paterna do Mariscal, sabemos que hai un Ares Pardo, cabaleiro da banda, sabemos que hai un Pedro García Pardo e tal, e pouco máis, e logo xa aparece Juan Núñez Pardo, comendeiro de Mondoñedo. Pero non hai unha nobleza, digamos, na do pai, como pode haber por esta dona María González, que é filla dun conde, pero ainda non sei de cal,
ou como pode ser por este cabaleiro que está en Viveiro, don Fernán Bermúdez, que despois os seus descendentes levan o apelido de Canedo, porque tiñan xa un pazo en Canedo. Bien. Bueno, pois, continuando con isto, aparece unha serie de documentación que nos relaciona Calpardo e vai nos falando na toponimia desta zona as propiedades que teñen estes aguiares e que a van estendendo pouco a pouco. Entonces, hai unha serie de propiedades e o que fixen foi destacala, por lo menos isto é do documento transcrito, donde se fan a división realizada entre o bispo de Mondoñedo, don Nuño II, e o cabildo de unha parte, e la outra Fernán Rodríguez de Aguiar, de las heredades que habían sido de Fernán Bermúdez, dese cabaleiro Fernán Bermúdez. Entón, fálase da súa descendencia. Xa aparece este apelido por primeira vez, Rodríguez de Aguiar, fala dos seus irmãos, López Rodríguez, fala das fillas, doña María Fernández, filla que foi de don Fernán Bermúdez, e empeza a falar de propiedades. Por exemplo, Morais, que non sei que está pasando. Vamos a cerrar isto. Hai algo aí conectado. Bueno, entón, empeza a falar xa do Coto de Caxoto. Precisamente, un dos pleitos que tuveron os descendentes do Mariscal no século XVI é polo Coto de Caxoto. O Coto de Caxoto xa estaba na casa dos Aguiares no século XIII. Mantéñeno 3 séculos máis ainda. Vale? 3 séculos máis. Era unha das súas propiedades, que están miñotos. Fala da iglesia de Morais, acordarse que Pardo de Cela acusaron de facer un porto, de querer facer un porto en Portocelo, en Morais, non? Un porto, cuidado, non iba a haber unha armada de tal, pero, por que? Pois porque eso non se podía facer sin o permiso ou do bispo, ou do conde de turno, ou do rei, se fora o caso, non? Bueno, pois estos son documentación relativa á zona, á comarca, propiedades, é dicir, familia e propiedade. Iba todo parexo. O que non era fidalgo, pois pouco podemos documentar aquí, porque naquela época a documentación que temos son os tumbos da Catedral de Mondoñedo, son o tumbo de San Martiño de Villoriente, perdón, de arriba, os picos, efectivamente, é dicir, temos 2 ou 3 tumbos que teñen 60 ou 70 páxinas, nada máis. E gracias ao tumbo pechado de Mondoñedo podemos falar disto. Pero, además diso, no Arquivo Histórico Nacional conservanse 90 e pico libros de San Salvador de Lourenzá, que houve moita sorte non queimaron, nin os franceses, nin nadie. Entón, neses libros se ven algúns, non son originais, senón que son copias feitas polos frailes, polos monxes, polos amanuenses. Tamén se conserva a documentación antigua incluso da súa fundación, vale? O conde Osorio e demais. Bueno, continuamos con esta documentación e neste documento do ano 1200, nesta, digamos, intercambio entre o bispo don Nuño e o do ano 1275, xa a familia de Aguiar ten permiso do bispo por se Lopo Rodríguez ou seus irmãos quixeran facer un pazo en Lago, aquí cerca, en Lago, e que o podan facer na súa partilla. É dicir, o bispo estaba lles dando unha serie de dereitos. Que pasou? Que eses dereitos díronse, pero non se renovaron. E o dereito canónico sobre este tema caducaba. Pero por descoidos e outras cuestións que veremos máis adiante, pois non se facían, ou por confianza ou por abusos, ou por exceso de confianza. Bueno, outro documento do 1278 tamén nos fala dese cabaleiro, don Fernán Rodríguez de Aguiar, milis di cabaleiro e encomendeiro da iglesia mindoniense. Por lo tanto, un antepasado aínda, outro trasavó de Pardo de Cela, xa era encomendeiro da iglesia mindoniense. O mariscal foi, pero era un máis na familia. Tamén non foi seu pai, pero xo habían sido seus avós e seus bisavós, porque seguramente tuveran algo que ver moito na fundación, cando se trasladou a sede ao bispado do bispado de San Martiño para Vilamayor. Digo, seguramente. Bueno, continuamos ca documentación. Aparecenos século XIV, 1311, cláusula dun testamento de Fernán Rodríguez de Aguiar, que era un home da iglesia, tamén da familia de Aguiar, arcediano de Trasancos. Entón, fala de seu irmão, Pedro Fernández de Aguiar. Este Pedro Fernández de Aguiar é o que seguramente aparece na documentación publicada por algúns dos autores como Pedro Fernández da Tiña, que debía ter tiña, a primeira da piel. E ese sería o pai de Fernán Rodríguez, do bisavó do Mariscal. Non é que isto teña moita importancia, digamos, hoxe aquí. Para mí, si a ten, a ver se somos capaces de hilvanar unha historia que sexa real para poderla transmitir, e o porqué deses dereitos, e o porqué los fixo ver. Volve neste documento a falarlle das terrerías de San Clemente de Morás e de Santa Olla de Lago. Vale? Volvenles a dar eses dereitos neste documento. Juan Núñez Pardo chega a Mondoñedo no ano 1292 a estar encomendeiro. Aquí hai unha dúbida razonable para min hoxe. Si este é o pai ou é o avó do Mariscal. E por qué? Ás veces por cuestións de datas. Non? Si era o pai era moi xoven. No ano 1392 ven para aquí e o bispo
fai un cambio tamén, e co consentimento de Lopo Díaz de Aguiar, que era comenteiro hasta aquel momento, non era o bispo máis o conde, don Pedro Fernández de Castro, pois deciden darlle a encomenda a este Juan Núñez Pardo. E está presente nesa documentación e di: se os seus homes e as súas cousas dos peós de Fernán Rodríguez de Aguiar, Lopo Díaz de Teixeiro e Ares Fernández de Miranda. Estes tres cabaleiros que están aquí, Ares Fernández de Miranda é un descendente da Casa de Bolaños, seu pai foi cabaleiro da banda, Fernán Rodríguez de Aguiar é, sin duda, o bisavó do Mariscal, e este Lopo Díaz de Teixeiro é seu primo, e é o tronco dos irmáns Teixeiro, que estuveron gordas co Mariscal, e acabaron, ademais, morrendo por orden dele. Bueno, este documento non vou ler tampouco, un documento fiable, aparece máis adiante outro documento que localizo tamén no Arquivo Histórico Nacional, e é un foro do ano 1428 dado ao Mosteiro de Santa María Benavides en Palencia. Con este documento solamente podo demostrar quen é o pai e máis o avó do Mariscal paterno. Bueno, pois este documento trátase dun foro que lle fan no lugar de Padenai, Freguesía de Santiago de Cabana, en terra de Repostería Lugo, e entón faiselle ese foro a Juan López Pardo e a súa muller Elvira Aras, ou Ares, vale? Logo, máis adiante do documento, como había morto, estou falando do ano 1428, había morto Juan López tal, o foro pasa a Lope Núñez de Montenegro, que é o seu fillo maior. Por Vasco da Ponte sabemos que este Lope Núñez de Montenegro é irmão do pai do Mariscal, vale? Así andamos na investigación, a pouquinhos. Entonces, xa teño hilvanados para facer o árbol genealóxico do Mariscal e máis a relación territorial. Por que veñen? Estaban pola zona de San Xoán de Ouces e Villa Mourel, vale? En Villa Mourel, na zona de Betanzos. Eses eran os Pardos e Celas. E aquí, na Mariña, estábamos Aguiares, Saavedras e Bolaños, que son os antepasados maternos do Mariscal, de quen lle ven, además, todo o poder na Mariña de Lugo. Bueno, logo despois hai outros Aguiares, que son primos, como decía antes, pola zona de Mondoñedo e Viveiro, en Mañente, como dixen. E, curiosamente, os Aguiares da rama do Mariscal tiñan os enterramentos en San Francisco de Viveiro, pero os parentes da rama de Mañente tiñanos en Santo Domingo, dos mosteiros, que estas familias procuraban, unha, levarse ben con eles, porque así podían disfrutar de foros e beneficios, e ao mesmo tempo, aos frailes, tanto franciscanos como dominicos, tamén lles interesaba ter xente desta confianza, para que recaudaran nas súas granxas as, digamos, as rendas e as tuveran en lugares seguros. Se encargara disso, co cal os frailes dominicos e franciscanos poderían medrar, poderían facer capelas, enterramentos e demais, que foi o que ocorreu cando fundou ali a súa sepultura Fernán Rodríguez de Aguiar. Aparecen tamén en escena unhos inimigos do Mariscal, inimigos de última hora, porque foron amigos, a parte de parentes, que eran os Díaz Teixeiro. Algunos deles, contemporáneos do Mariscal, dous polo menos son homes de iglesia beneficiados. Eso que significa? Pois que tiñan un beneficio eclesiástico onde podían decir misa, ou ben con cura ou sin ela, e un deles era coengo. Os últimos anos do Mariscal, a relación vaise enfriando con eles e seguramente rivalizan por cuestións de intereses, por presentación de Santo Tomé de Lourenzao ou algo por estilo, e resulta que lle matan ao primo do Mariscal chamado Alonso López de Aguiar. E aí se perdeu a amistad. E entonces o Mariscal manda a Pedro Fernández Machado, un home da confianza dele, que os mate. E matouos. De acordo? A partir de aí foi xa guerra a morte, porque dous eran, xa digo, homes da iglesia beneficiados. Parte desto costoulle seguramente xenreiras ao Mariscal dentro do Cabildo Mindoniense, pero non hai ningún documento que diga exactamente o que, vale? Porque non existe. E se existe, de momento non o sabemos. Bueno, Vasco da Ponte, dinos, entre outras moitas cousas, dinos, despois de muerto Lope Díaz Teixeiro, vivieron con él, refírese a Pedro de Miranda, los tres hermanos Teixeiro, Pedro, Fernán e Lope, los cuales mató Pedro Fernández Machado en Villamayor, por mandato de Pedro Pardo. Estos tres hermanos tenían moito no obispado de Mondoñedo, que los dos dellos eran hombres de iglesia beneficiados. Bueno, pois este Lope Díaz Teixeiro, según Vasco da Ponte, tiña 10 escudeiros con el e 300 homes, ademais de 50 vasalos. Se empezamos a falar en número das, digamos, quen servía a Pedro Pardo, quen iba detrás de Lope Díaz, quen iba detrás de Sancho López de Roma e tal, vamos a toparnos con que iba moitísima xente. E nesa época era habitual, pero para ter escudeiros había que poderlos manter. É dicir, para ter un home de acostamento 20 lanzas, había que darles de comer, manter os cabalos, e iso tiña un custo. E para poder manter todo iso, evidentemente, había que ter rendas. Alguén as tiña que pagar. Si esa xente tiña fame, que era o que pasaba ás veces, e non tiñan para comer polo que fose, chegaban a un beneficio curado a unha parroquia, collían unha meda ou collían o que fose,
daban de comer aos cabalos e xa había follón. E logo despois viña a reclamación. Pero a reclamación ante quen? Bueno, pois ante, neste caso concreto, o alcalde de Mondoñedo, o de Vilamayor, ou onde fose. Pero neses últimos anos, a reclamación se iban a Pedro Pardo de Cela ou ao seu lugar teniente. Algunas hai, non moitas. Bueno, estes son a feitura dos árboles genealóxicos que están nesa publicación, que demostran un pouquiño, pois, quenes son os antepasados, e logo despois chegamos ao bisavó de Pedro Pardo. E aquí vemos que ten unha filla, Teresa Rodríguez de Aguiar, que a casa con Rodrigo Alonso de Saavedra. Este Rodrigo Alonso de Saavedra, pois resulta que é sobrinho de Fernán Pérez de Andrade. Quen era Fernán Pérez de Andrade? Bueno, pois Fernán Pérez de Andrade, temos que remontar, retrotraernos no tempo, o século XIV, foi un cabaleiro moi hábil, político, desde o punto de vista militar, que no momento dado sabe cambiar a tempo, en vez de apoiar inicialmente o legitimismo en Pedro I o Cruel, e logo, nos últimos momentos, cambia e apoia a Enrique II de Trastámara. Pero non fixo só Fernán Pérez de Andrade, fixeron moitos nobles galegos. Gracias a ese cambio de última hora, Fernán Pérez de Andrade subeu como a espuma. Fernán Pérez de Andrade señorea ou está como alcalde o mesmo Mondoñedo que en Santa Marta de Ortigueira ou que Viveiro. Claro, é o home de moda nese momento, non solamente no bispado de Mondoñedo, no de Mondoñedo, no de Santiago, vale? Por que? Pois porque en un momento dado cambiouse. Eso fixeron algúns, tamén no século XV, algúns dos que tiñan ao lado Pardo de Cela, pero Pardo de Cela non o fixo. Bueno, por Fernán Pérez de Andrade si o fixo, por de Fose, pero non tuvo, aunque tuvo fillos, resulta que morreron primeiro que ele, máis que a súa muller. Entón, parte da súa herencia heredana cos irmãos e os sobrinhos. Unha sobrinha deste Fernán Pérez de Andrade pois é a nai de Rodrigo Alonso de Saavedra. Por lo tanto, Pardo de Cela tamén ten o apelido Andrade, tamén é un Andrade, como tamén é un Montenegro como súa mãe, Elvira Ares de Montenegro. E aquí veñen esta descendencia deste Rodrigo Alonso de Saavedra, que está enterrado en Lugo, e máis de Teresa Rodríguez de Aguiar. Bueno, teñen fillos, unha delas casase co pai do mariscal, que é Teresa Rodríguez de Aguiar. Decir que as mulleres naquela época eran moeda de cambio. Os seus, digamos, dereitos eran nulos nese sentido. Negociábase con elas un matrimonio, elas non podían dicir ningún. E ás veces o matrimonio negociábase cando tiñan 12 anos, ou 13, ou 10, vale? Que non se podía consumar pola idade. E logo despois levábase a cabo. E aí explica que moitas veces, seguindo a investigación, nos parece que é imposible que isto estuvera casado con esta, porque ao mellor estamos falando dun individuo de 70 anos e a rapaza en cuestión pois tiña 16 ou 15. Bueno, pois sí era posible, vale? Que logo os fillos que tuveran fosen ou non legítimos, foran del, aí non me meto. Pero sí é certo. Entón, aquí atopamos diferencias de idade tremendas. Por que se traballaban estes matrimonios? Polo interés do territorio, polo interés da especie, polo abolengo, pola linaxe, algo tan importante como eso. Fidalgos con fidalgos, nobleza con nobleza. Que pasaba para chegar a, si querían ser nobles? Bueno, si querían ser nobles, como mínimo, tiñan que ser fidalgos. Era o último eslabón, o último escalón, o máis baixo, para chegar á nobleza. E logo, despois, ter sorte en parentar ben. Vale, entón, dependendo quen reinara en Castela, foi intentando convencer, o mesmo que en Portugal, a moitos nobles galegos, dos cales solicitaron a axuda en momentos críticos, como puido ser na primeira guerra irmandiña no século XIV, tempos de cando a nobreza galega deu o apoio legitimista ao rei Pedro ou ben a Enrique, que era medio irmão de Trastámara. Logo, evidentemente, no campo de Montiel, Enrique mata a seu irmão coa axuda de mercenarios franceses, Beltrán do Belesquín e demais. E un que viña con Beltrán do Belesquín, o rei dalle o primeiro condado de Ribadeo, Don Pedro de Leche. Logo Don Pedro vendeu, así andaban as cousas, señores. Vale, entón, a mí non me extraña nada do que podemos atopar. Non podemos atopar hoxe e dicir se iso era xusto ou non. Por suposto que para hoxe non era xusto, pero para aquela era válido. A lei do máis forte imperaba. E estes homens de armas, os que estou falando, cos que se criou Pardo de Cela, enseñabanlles de moi novos, de moi nenos, a estes fidalgos, poñíanos de escudeiros, un cabaleiro xa ducho no manexo das armas, e mandaban o mellor co duque de Arjona, como peós, e mandábanos con 15 ou 16 anos, ou con menos, ou con menos. Daí se explica que hai veces que era imposible que estuvera este home no cerco de Baza, sí, pois de imposible nada, iban e vista, vale? Bueno, pois nesa época, eso era habitual. Bueno, aquí vou aportando máis datos genealóxicos, que non vou a seguir, porque tampouco é motivo da conversa. Aquí parentaron os Aguiares cos Bolaño. E parentan, bueno, cos Pardos polo matrimonio de Juan Núñez Pardo. Logo, máis adiante, vanse unindo os primos do Mariscal, porque parentan cos López de Teixeiros e demais por
por Sancho López, polo pai Álvaro Díaz de Ron. Entón vanse unindo familias, pero non solamente de Galicia, desta zona, senón que ademais de Castropol, da zona de Navia e do Concello de Burón. Que pasaba no Concello de Burón en Navia? Que aí había un outro oso forte que controlaba o territorio, don Pedro, conde de Trastámara, e a súa muller, doña Urraca de Moscoso. Entón, os conflictos de intereses eran tremendos. Cada un deles queríase gañar, digamos, cabaleiros, terrarías ao seu favor. Pero esa loita, digamos, non era só política. Ás veces a loita pasaba algo máis longe, e estaban en continuas discordias. O que está claro é que había ríos que marcaban as liñas divisorias e en moitos casos respetábanos e en outros non. Cando non se respetaban e se cedían en algo, había que denunciar. E a quen se denunciaba? Pois, no caso de Mondoñedo, o obispo, pero o encomendeiro. Chámase Juan Núñez Pardo ou chámase Pedro Pardo de Cela. Pedro Pardo de Cela exercía os dereitos, dictaba as sentencias e demais, pero iso delegado, non facía ele personalmente. Tiña unha serie de individuos nesos territorios que facían esa labor por ele, consultándolle ou non. Iso é o que lle daba tempo para participar tamén en campañas de armas, como foi cando asisteu á chamada do arzobispo de Santiago, na Rochaforte, por caso. Esa mobilidade, pois mientras que estaba ali, non estaba por aquí, evidentemente, eso é certo, e os que o acompañaban tampouco. Bueno, pois Pedro Pardo de Cela debeu de ser un auténtico especialista como un soldado, como guerreiro. Digo, debeu de ser. Polo cotizado que estuvo, polos apoios que tuvo, que vamos a ir falando un pouquinho desos, porque toda a familia dos Pardos e Ribadeneiras, que eran tamén familiares dele, o acompañaron. E algúns aprenderon con ele, que logo despois traicionaron, caso do seu propio sobrino, Rui González. Pero ás veces esa traición, digamos que viña provocada porque intentando desgastar a Pedro Pardo, algunhas familias tentaban aos seus parentes máis próximos con matrimonios interesados, vale? Rui González, seu sobrinho, pois casouse cunha Sarmiento. Estábamos relacionando, pois, veremos tamén un árbol xenealóxico co propio irmão de Fernando de Acuña, que no momento dado será o que corte o bacalao en todo o bispado de Mondoñedo por orden dos reis católicos, o mismo que Diego López de Haro ou García de Chinchilla. Entonces, Pardo de Cela vai perdendo a confianza e vai perdendo apoios, pouco a pouco. O primeiro problema gordo que ten Pardo de Cela é cando se enfrenta en Viveiro a Fernando Cerón. Fernando Cerón é o correxidor de Viveiro, é moi xoven, ainda naquela época, máis xoven que Pardo de Cela. Pardo de Cela en Viveiro ten esta casa, e a súa muller tamén. De feito, ten os enterramentos dos seus antepasados, ali en San Francisco. En un momento dado, rifan, discuten, chegan case ás más, e Pardo de Cela perde a confianza, desterran o de Viveiro. Pardo de Cela negocia tamén cos Vivero, naquele momento con Juan de Vivero, vizcondes de Fuensaldaña, descendente de Alonso de Vivero. Estamos falando xa da nobleza, que saliron de Viveiro un bon día, sin ser nobles, nin siquiera fidalgos. Pero, ao estar ao lado dun rei de contador de continuo, elevar as economías de Beullín ben, que Alonso de Vivero, pois, vai comprando un castelo, logo despois compra o obispo de Mondoñedo moitas terrarías na zona de Galdo e San Román do Vale e demais, e como o seu meirillo, é dicir, pouco a pouco iba comprando, e os bispos iban as vendendo. Claro, todo o que iban comprando os Vivero iba perdendo a familia de Pardo de Cela dos Aliares, ou control sobre ese territorio. Pero Pardo de Cela tamén está ao lado dos Viveiro, en algúns anos, noutros non. Pero a familia de Pardo de Cela, ambiciosa tamén, as que estaban con él, sobrinhos e demais, pois ás veces caen na tentación e cásanse con familias poderosas. Eso xa lle crea un problema ao mariscal. Por qué? Porque ele non é capaz de cohesionar políticamente a toda a súa familia. Se non a pode pagar, participan con ele en campañas de armas, pero se non ten dinheiro para lles pagar ou riquezas, outros lle las darán. Entón van xurdindo enemistades dentro da familia dos Aliares e dos Pardo de Cela do propio mariscal. Bueno, vou a continuar pasando isto e vou a poñer uns árboles genealóxicos para centrarme un pouquinho. A parte decía do panteón do bisavó do mariscal, que estaba en San Francisco de Viveiro. Lamentablemente, hoxe non coñecemos ese panteón, pero despois vou poñer unha fotografía do que puido ser unha sepultura contemporánea do propio mariscal. Vamos a ler ahora mismo aquí algo do Memorial da Casa de Saavedra, pero o Memorial da Casa de Saavedra existían varias copias, hoxe está publicado, e a principios do século XX, don César Bahamón de Lores escríbese con Federico Maciñeira. Don Federico Maciñeira foi cronista oficial de Ortigueira e cartéase con ele. Federico Maciñeira é xoven e ten interese en conocer datos sobre o mariscal.
E contestalle dillo o seguinte, don César Bahamonde. Dille, respecto a Pardo de Cela, del que tantas fábulas corren, apenas si la historia de Galicia le hace caso. Villamil fue el que más se esforzó en estudiarlo para deshacer las leyendas inventadas por Liceto, aumentadas por otros novelistas. Hay el famoso memorial de Saavedra, la casa de Saavedra, escrito por don Francisco, en 1636 me parece, compuesto por un descendiente del mariscal a fin de presentarlo al rey como objeto de conseguir mercedes. Es un libro del siglo XVI, de principios, que además hay cosas que están escritas en galego, con más de 500 páginas. El autor, que es el propio Saavedra, trae preciosas cosas respecto al mariscal. Es el primero que trató, por supuesto, de reivindicar su memoria y buena fama, recogiendo en el memorial todo cuanto se refiere a Pedro Pardo: historia, datos, leyendas, cantares, romances. Este es el que habla de la cadena de la Frouseira y de todo lo demás que usted conoce. Este es el que, creo que trae los nombres que usted me habla. Es decir, Federico Macías tenía noticia de que aparecían los nombres de los que traicionaron al mariscal. Entonces, don César manda ellos. Yo no tengo el memorial, sí lo hay en la academia, ni lo hay en la academia ni en La Coruña, porque es un libro raro. Yo lo ojeé hace años, pero solo saqué de él lo que me interesaba, que era lo referente a los Bahamondes. Aquí la lista que le remite don César Bahamonde a don Federico Macilleira. Los que vendieron la fortaleza de la Frouseira a Mosén Plada, referirse a Luis Budarra, capitán del rey don Fernando II, y mataron al mariscal Pedro Pardo de Cela, donde el dicho mariscal a poco días se dio a preso con mucha honra, año 1483. E son los siguientes. Bueno, pois don César manda allí dúas listas. Unha delas, eu teño as dúas copias, hai dúas listas e mandas, transcríbellas. Pedro de Juncal, natural de las Puentes de García Rodríguez. Alonso de Santa Mariña, natural de las Negradas. Pedro López, natural de Uceda. Fernán González de Tafornelos. Alonso Alvariño, natural das Pontes de García Rodríguez. Gómez de Mourille, Rodrigo de Mera, Marcos de Cernada, Pedro Meilán, Juan Bermún, Pedro Bermún, Rodrigo Bermún, naturales de Santa Marta. Álvaro Cabana, natural das Grañas, do Sor. Juan das Mangas, natural de Vivero. Pedro de Valledoro. Fernanda Fondailla. Francisco Martínez de Bacoy, Francisco de Vilaoalle. Naturales del Valle de Oro. Calisto Rapa es natural de Meira, es decir, los anteriores eran del Valle de Oro. Calisto Rapa es natural de Meira. Gonzalo Bello, natural del barrio de Cabaneiro, Coto de Meira. Y Elvira de Muras, natural de Muras. Ese é que logo a culpa da traición a taberna. Bueno, despois que así fue vendida y traída por los usodichos, que son 20, a 7 de diciembre, era a 17, del año de 1483, fue preso el mariscal Pedro Pardo en la fortaleza de Castro Douro por don Francisco, señor don Fernando de Acuña, primer gobernador que vino a Galicia, y por el rey don Fernando y doña Isabel y sus alguaciles, Jorge de Mendaña, Chamoso Madacta, transcribo así como pon, que prendieron con muchos hidalgos y labradores honrados, que a lo menos no fueron de los traidores que lo vendieron. Lleváronlo a la ciudad de Mondoñedo, donde lo degollaron al cabo de 8 días que lo prendieron. Murió con gran arrepentimiento de sus pecados y señales de buen cristiano. Degollaron con él a Pedro de Miranda, su hijo, que era de edad de 22 años, eso non é certo. Pedro de Miranda non era fillo de mariscal. Murió como mártir porque jamás se había hallado contra él cosa ni horror que hiciese a rey ni a otra persona, sino por los errores de su padre. Refírese a este Pedro de Miranda, pero non era fillo de mariscal. Haya Dios misericordia con ellos como con nosotros. Amén. Noutro folio que lle manda don César Bahamonde a Federico Macilleira, mándalle esta lista pero escrita en galego, con algunhas variacións. Una ler, Fernán García de Tafornelos, natural das Pontes de García Rodríguez. Pedro López, natural do Vicedo, junto al de arriba. Álvaro de Santa Mariña, que se decía das Negradas do Sil, do Sor. Alonso Alvariño, natural das Pontes de García Rodríguez. Gómez de Mourelle, Roy de Mera, Marcos de Canada, que é Cernada, Pedro de Merlán, Juan Bermún, todos estes 7 naturais de Santa Marta, en especial donde chaman as travesas. E isto digo el en galego, non digo eu, está no documento, no lugar das travesas. Roy Bermún, Justo Bermún, Alonso Barba, natural das Grañas do Sor, Juan das Mangas, natural do Concello de Viveiro, Fernando do Juncal, natural de junto a Lama do Momán, isto está tras das Pontes, Roy Cofán, Pedro de Valedouro, Fernando da Fondailla, Juan Martínez de Bacoy, Fernando de Vilaoalle e un tal Carico chamado. Un rapato son ambas, isto notase que o documento antigo non dino lido ben e transcribemos tal cual. É dicir, naturais do Barro, serían Barrés en Asturias.
Gonzalo de Juncal, natural de Albán, junto ao mosteiro de Meira, e outra muller natural de Muras, chamada Elvira de Muras, e todos os seus descendentes pagan a casa parias da súa traición con un vellón de lá e 2 capós por fumes, é dicir, por chimenea. Foi, e volvo a decir, o 7 do mes de decembro de 1483 anos, e realmente foi o 17. Bueno, iso é o que sabemos a través do memorial da Casa de Saavedra do que pasou co Mariscal. Pero isto é todo certo hasta que punto é certo. Además está eu escribindo un descendente do Mariscal. Bueno, pois para iso temos agora o pleito, que é o que deixo por final, sobre o que pasou os últimos días co Mariscal. E iso declaran os testigos que estuveron ali. Estos señores existiron, sí, e algúns deles, por exemplo, o apelido Juncal, os seus descendentes, gracias a que cobraron por esta traición, pois puderon facer unha casiña mellor e ter descendencia. Teño o testamento de algún dos descendentes destes, que conseguín nas Pontes, un Rodrigo de Juncal e demais, e aquí hai algún dato que pode ser como estes naturales de Santa Marta, pero non sei se é de Santa Marta de Ortigueira, aunque existe un apelido Mera e o Bermús é Santa Marta de Neilán, é dicir, é que non hai máis datos. O que sí está claro é que eles foron do Vale de Ouro, moi pouquinhos. É porque, a verdade, non sei o que fixo Pardo de Cela en vida, non estaba aquí, e hai moi poucas denuncias, así como se di que era un malfeitor, etc., moi poucas denuncias sobre Pardo de Cela, moi poucas, moi pouquinhas. A que fai Fernando Cerón e pouco máis, vale? O mellor nas hai porque ele era o comendeiro e o xusticia maior en Mondoñedo, entón esa documentación pois non interesaba que houbera, non o sei tampouco. Agora, o que si sei é que era aquí, na zona do Vale de Ouro, había só 3 ou 4 persoas. O resto estaban con ele. De feito, se non estuveran con ele, o cerco da Frouseira hai quen opina, porque non hai datos certos, que durou 7 ou 8 meses, e que incluso fala de anos. Vale, o cerco da Frouseira, que era unha torre roqueira realmente pequena, non se podería manter moito tempo, nin podería aguantar as forzas de Fernando da Cunha con X lanzas, as que traía de castellanos, mas as forzas que foi sumando por aquí, se non tuvera apoios, é dicir, tubos e moitos. Pero a última hora, á vista de que non podían convencelo, digamos, pola brava nin pola forza, pois tuveron que recurrir a esta dichosa traición. E do recordo da traición hai un documento do mosteiro de Lourenzá que fala, de principios do século XVI, e dino varios testigos que falan dun territorio aí do Val de Lourenzá e chamanlle la Casa de la Traición, e din donde vive Juan Amor. Entón, eu pensei se a traición se refería á traición desta do Mariscal, pero que claro, antes desta houve outra traición onde os teixeiros mataron a Alonso López de Aguiar, primo do Mariscal, primo e además debía de ser primo moi amigo, vale? Por iso o Mariscal se enoxa e manda matar aos teixeiros. Non os matou, evidentemente, non? Pedro Fernández Machado. Entonces, esa Casa da Traición ten algo que ver con esta historia do Mariscal ou ten que ver con outra? Non o sabemos. Eu busco datos, trato de relacionados, pero donde non se pode demostrar nada, pois simplemente ni siquiera se fai unha hipótesis, non? É dicir, existe eso. E dino varios individuos. E incluso outros din donde mataron a Álvaro Pérez Teixeiro. Sábese que o mataron tamén por ali, cando foi a venganza. Entón, esa Casa da Traición foi en Lourenzá, foi aquí, no Vale de Ouro, estaba Elvira de tal, non o sabemos, non? Estaba na casa dunha taberneira, Elvira de Muras. Está claro que houve moitas mortes na Frouseira, e a prova disso foi que Luis Bugarra, o capitán francés, cando morre, que además quedouse por aquí despois, no mosteiro de San Martiño, fai unha fundación, está aquí tamén o documento que o di, e manda, pois, decir varias misas, funda unha capela en San Martín, Luis Bugarra, e manda decir misas polos que morreron na Frouseira, pero polos dous vamos, dir polos que morreron na Frouseira. E esas misas estabanse dicindo ainda no ano 1530 e pico, 40 e pico en San Martín, vale? Porque os enterraron, evidentemente, cristianamente, non? Pero, bueno, a loita tuvo que ser feroz. Bueno, Pardo de Cela, si tuvera todos os apoios que tuvo na década dos anos 70 e incluso principios dos 80, non o hubieran derrocado facilmente. Para nada, porque con él arrastraba a todos os teixeiros, aos Vázquez de Cabarcos, arrastraba a Sancho López de Ron, os fillos de Álvaro Díaz de Ron, o propio Álvaro Díaz de Ron, que foi con él a Santiago e morreu ali, na defensa da Rocha Forte, Álvaro Díaz. E Álvaro Díaz de Ron estaba casado con a prima do Mariscal, Constanza Vázquez Teixeira, ou de Aguiar, vale? Entón eran todos parentes. Movían moitísima xente, pero non só desta zona de Galicia, senón tamén de Asturias. Eran, podemos decir, centos de homes ben armados cos seus peos que se poñían en Santiago en pouco tempo, ou donde fixera falta, a cambio, evidentemente, de soldadas e de non se iban porque sí, vale? Ou en Ponferrada ou en Pontevedra, como o Judío. Como esa mobilidade territorial requería gastos, vale?
gastos, os cabalos non andan sin comida, os homes tampouco. Entón, estuvemos aí nun período de tempo onde o mariscal se foi desgastando. De acordo? Unha, porque os que o seguían, familiares seus ou non o puideron seguir máis. Pardo de Cela, ademais, tiña dous xenros vos. Bueno, Galaora Osorio casouse con Constanza de Castro, ca súa filla, e Pedro de Bolaño, fillo de Fernando Díaz Rivadeneira, o vello, Pedro de Bolaño, casouse con doña Beatriz. É dicir, os xenros de Pardo de Cela, cuidado. Tiña tamén ao lado a Pedro de Miranda, dono do castelo de Miranda. Pedro de Miranda era irmão de Constanza López e tío de Lopo Díaz Teixeiro, é dicir, estaban todos emparentados. Tiñan torres, castelos roqueiros, difíciles de asaltar, vale? Pero se comparamos aquí os castelos roqueiros que había naquela época, mesmo a Frouxeira, cos castelos de Castela, os nosos, os de Galicia, son insignificantes. E aquí algún castelo que podía meter medo era a fortaleza de Altamira ou o castelo de Soutomaior ou Monterrey. Pero que a Frouxeira, ben se ve pola súa superficie, non metía, digamos, non era tampouco unha cousa fora de marcas, non, para estar aquí. Pero que estaba prohibido facer fortalezas e non se podían facer sin permiso do obispo xa do século XIV. Entón, ese desafío de Pardo de Cela no momento dado, que fixeron a vista gorda, porque fixou a Frouxeira, e porque o obispo non estaba aquí, que estaba en Sevilla, os coengos mindonienses, o cabildo, si conviña, por a razón que fose, levarse ben con Pardo de Cela, como así foi, leváronse. Pero no momento dado, cando se perden eses intereses, denúnciase. E canto tempo tardaba en chegar a denuncia a Sevilla? Mais do que pensamos. E de volta, non? Entón, quen executaba aquí mientras tanto? Pois algúns dos coengos, dos que estaban en Mondoñedo. E algúns dos coengos sabemos tamén como se chamaban. Por exemplo, Fernando Balea. Fernando Balea, cítase no testamento do mariscal, citas nos testigos, como un dos que intenta convencelo a vista de matalo. E estaba presente, por visto, a espera de Viladoura, que era o prior de San Martiño, foi bachiller en decretos, pero naquele momento prior de San Martiño, e outro coengo máis, que non me acordo como se chamaba. Entón, intentan convencer. Pardo de Cela, de que o intentan convencer? De que se entregue? Non, porque xa o tiñan preso. Intentan convencer de que sabían que tiña feito o testamento. Entón, o que intentan convencer que fai outro, para que cambie, e que deixe de ser embargadas unha serie de terrerías. Esas terrerías ás que antes fixen alusión. O mariscal non se convence, non quere. Ben, a lenda dinos que estaban cadeados cunha cadea gorda, leemos aí, non? Esa cadea da Frouxeira, que di don César Ramonde a Martiñeira. Pero resulta que, polo que sabemos, no pleito, a víspera estaba preso nunha cámara, din os testigos, que unha habitación, do canónigo Fernando Balea, donde a víspera o intentaron convencer dous canónigos máis e un prior. Intentaron convencer. Non se convence. Que pasou esa noite ao día seguinte para que lle cortaran a cabeza? Bueno, pois a presa, as gañas, é dicir, Pedro Pardo de Cela non se lle fixo un xuicio, moito menos, como tampouco se lle fixo a outros naquela época. Se houbera feito un xuicio, non se condenaba a naide, nin se condenaba tampouco daquela legalmente a naide en 3.004 nin 17 días. Eso levaba máis tempo. Pero a Pardo de Cela non houve tal xuicio nin tuvo que non defender. Por lo tanto, a cabeza de Pardo de Cela, claro que supuxo un escarmento por o resto dos nobles galegos. Por suposto que o supuxo. E seguramente ese foi, digamos, a parte da xenreira que había contra del, por non haber querido cambiar o testamento tal, foi o móvil, o último móvil. Por que mataron a Pardo de Cela? Non o sei, podemos puñer moitas causas, varias causas encima da mesa. Agora o que está claro é que unha moi importante foi que os últimos días da súa vida, os últimos meses, foi perdendo os apoios que tuvo, que eran moitísimos. O desgaste de Pardo de Cela foi tremendo, tremendo. Quenes están con el hasta o último día da súa morte e son presos? Entre eles Alonso Vázquez de Cabarco, seu meiriño, home de súa confianza. Alonso Vázquez de Cabarco, segundo os que despois tense que ganar, deixan vivo, e tense que ganar o perdón participar na Guerra de Baza, o mismo que outros que non eran nin fidalgos desta zona. Tuveron que ir, guerrear e estar na toma de Granada para acadar o perdón dos reis católicos. E Alfonso Vázquez de Cabarcos, un poquinho antes de morrer o mariscal, un ano antes, no ano 1482, pois resulta que se casa ca filla de Pedro de Bolaño, é dicir, unha neta do mariscal, chamada Leonor de Bolaño. E o mariscal dalle, nesa carta de dote que teño aquí, dalle, entre outras cousas, as ferrerías de San Miguel de Reinante, e dalle un diñeiro, e dalle unha serie de propiedades e de presentacións hasta a Mariña de Viveira, entre elas as do Porto de Burela. Vale. Esa muller, a muller de Alonso Vázquez de Cabarcos, era ainda unha nena, chamábase Leonor de Bolaño, da que tuvo descendencia. Alonso Vázquez de Cabarcos, cando volve da Guerra de Granada, obtén o perdón.
e morre aproximadamente no 1516, ten descendencia. E un descendente dese Alonso Vázquez de Camargo, no caso un descendente eu, teño unha casa, a documentación, e di que cando veu na casa deles que había un privilexio firmado de los reyes católicos, don Fernando e doña Isabel, conforme na súa casa, na casa de Alonso Vázquez, non podía entrar naide, é dicir, ningún alcalde nin naide con vara de mando, senón que era ele que na súa casa exercía justicia. Que non viñera a visitar, que tiña que deixar fora. E di este descendente dele, este fillo del di, que seu pai que a queimou por enojo, e di locuras de viaje. É dicir, como viría despois de ganar su perdón real, de matar a Lón Baixo por Granada e por Baza, pois un montón de xente simplemente para obter un perdón. Pois bueno, aí existía tamén a conciencia, existía a nobleza, non? Algunos seguiron a Pedro Pardo e outros non o seguiron. E que pasou? 2 ou 3 anos despois de morto Pedro Pardo por esta zona, empezan a solicitar cartas de fidalguía e aparecen un montón de veciños, pero máis de 70. Entón, eu baixei tamén esa documentación do arquivo e observo Pedro Mariño, que de onde son, San Cosme de Barreiros, hai un montón deles, San Miguel de Reinante, Pedro Guerra, tal, un montón de xente que solicita fidalguía. Morrera Pedro Pardo, e entonces os reis católicos o que fan na Real Chancillería é tratar de organizar, son as bases do chamado Estado moderno, o que fan, tratan de organizar, de legislar todo. Entonces aproveitase moita xente que nin eran fidalgos nin leches, collendo 2 ou 3 testigos que dixeran que eran fidalgos. E que aportaban, no seu favor? Que habían acudido á fortaleza da Fourxeira cando foron llamados por Fernando de Acuña. E que non, é dicir, e non foron de los que, eles aportaron como, digamos, como mérito, o que participaron na prisión de Pedro Pardo Cela. E a todos eles se lles dá esas cartas ejecutorias de fidalguía. Eso dáse a finais do 15 e a principios do 16. E son varios, desta zona, varios nomes e apelidos. Entón, un tras outro, é unha cadena. O que é curioso é que ás veces son os mesmos testigos para 4 ou 5 fidalgos distintos. E todo o mundo os coñecía. E máis falan ali do tempo do rei Don Juan e algúns testigos deben ter 100 anos. Teñen unha memoria fora do normal. Quero dicir que en todos os sitios hai ganadores e perdedores. E falando un poquinho máis de Pardo de Cela e dos seus parentes máis próximos, esa traición do sobrinho, de Rui González Rivadeneira, a traición do sobrinho foi gorda, como non, porque Pardo de Cela no seu testamento deixou como cumplidor, Albacea é cumplidor, fillo de súa irmá, Teresa Rodríguez de Ayala. Pero, el, por a razón que sea, descoidase, por interés ou que sexa, e traiciona as fillas, as súas primas. As súas primas teñen que pleitear. Pero que, ademais deso, a filla do mariscal, a muller de Pedro de Bolaño, case deixaron a miseria cando morre Pedro de Bolaño. Eso foi en 1491. Ela ten que reclamar os dereitos, porque non ten, nin lle deixan nin para comer. Intentaron quitarlle todo. E a outra filla, Constanza, que morre no cerco de Vilaxán, Constanza casou 2 veces. Unha con Gadaor Osorio, que se di que era fillo bastardo, conde de Lemos, primo, seguramente. E leva o coto de Samarugo e máis Ribeiras de Lea. Gadaor Osorio morre e ela casa con Fernando Ares de Saavedra. Bueno, pois, en canto acaban co mariscal, vanse a cercar a Vilaxán. E o cerco de Vilaxán foi terrorífico. Se ben o mérito levou no Fernando da Cuña, quen fixo ese cerco coas súas soldados, coa súa tropa, foi Álvaro González de Rivadeneira, primo tamén do mariscal, e máis de Rui González. E durante 8 meses, hasta que se lle corrompe o pozo da auga e demais, tenos ali dentro. Hasta que non lles queda máis remedio, ela morre. Sale doente dali, porque a auga descompuxase, bueno. E el, Fernán Ares de Saavedra, pois tense que gañar o seu perdón, o perdón real. Entón, pasan 2 cousas. O primeiro é que en Lugo rapidamente fais unha subasta pública dos bens de Doña Constanza e máis de Fernando Ares de Saavedra. Buscas un testaferro que é asturiano, chamado Pedro de Valladolid, que empuxa por esos bens, véndenselle e os bens pasan directamente a Álvaro González de Rivadeneira. Entón, nese momento en que Pardo de Cela cae en desgracia e a súa familia tamén, os seus parentes próximos que aproveitan eso e que digamos que acatan o novo réxime imposto polos alcaldes e polos justicias maiores dos reis católicos, medran con máis fumo. Entonces, que pasou? Pasou que Álvaro González de Rivadeneira é mariscal e emparenta, ten fillos e descendencia, cásase cunha filla de Pedro de Miranda. E pouco a pouco os bens de Pedro de Miranda pasan a Álvaro González de Rivadeneira. Pero o mismo vai pasar coas fillas do mariscal. Vamos ver máis adiante con quen se casan. E coas sobrinhas do mariscal. Vamos a ver tamén con quen se casan, que teñen os árboles aquí. Bueno, todo isto pode parecer un rollo de moito cuidado, e de feito é, para andar fino, cuidado, que isto é... Por eso antes comentaba aí con uns cuantos conocidos que se
isto podíase facer casi literatura con todo isto, pero é que isto é historia, vale? Entonces, causas da morte do mariscal. Nas cláusulas do testamento, esas cláusulas denotan solamente a vontade onde queres enterrado, e di que queres ser enterrado en Viveiro. Non lle interesa quedarse onde o maten, por lo tanto, di, en la iglesia donde faleciere. Bueno, que trasladan os seus osos, cando sexan gastados. Iso era algo habitual, non solamente foi Pardo de Cela. Pedro de Parga morre en Madrid e manda que trasladen os seus osos a Santo Domingo, ou a San Francisco de Lugo. O mesmo pasa con algún fidalgo que morre, que era comerciante, morre en Lisboa, manda que trasladen os seus osos a Santa Marta de Ortigueira. Iso era habitual, de acordo? Entón, Pardo de Cela manda que trasladen os seus osos, despois de que morra, a unha sepultura. Era raro? Non, para nada. De feito, cando ocurría iso, o que se facía habitualmente era enterrar o corpo con cal para que os osos quedaran lampos canto antes, e trasladábanse. Facían esas exequias no sitio, na sepultura, onde se depositaba definitivamente. Entonces, aparte de eso, Pedro Pardo manda que se faigan as súas exequias tamén en San Francisco de Viveiro. É dicir, aparte de trasladar os osos, que eso sería despois, as exequias e os rascunhos dunha persona fanse cando morre. Normalmente podía ser. A nosa pregunta é, fixéronse naquel momento? Non o sabemos. A súa viúda sería capaz de exixir que se fixera eso ou a súa filla está? Doña Constanza non, porque estaba cercada. Doña Beatriz, a muller de Pedro de Bolaño, onde estaría a pobre? Ni se sabe, porque o mariscal non tuvo un fillo ilegítimo, natural. Ollo, a que nombra no seu testamento. Natural, pero non era fillo da súa muller. Non podía, por lo tanto, herdar os vínculos. Mellorou un pouco, por certo, despois morreu. Entón, o mariscal, ao non ter fillos que o pudieran defender, as fillas estaban aisladas. E os homes das fillas tamén estaban aisladas. Por lo tanto, a pregunta miña, que a fixen antes que vostedes, é: realmente fixeron as exequias en San Francisco de Viveiro? Pois é difícil sabelo. Pero se os franciscanos os souperan, se os souperon a tempo e tiñan a copia do testamento, estou seguro que exixiron facelas. Porque os franciscanos, aparte de querer cumprir as voluntades dun cristiano, que Pardo de Cela no testamento vese que era cristiano, pois, aparte de eso, cobraban, vale? E además o mariscal mandoules 500 maravedís. É dicir, fixo unha serie de demandas, non solamente por un ano, non, para sempre chamás. E deixou os bens de San Miguel de Regueira, para que se cumpriran as súas vontades. Esos bens daban de abondo para pagar todos os anos as misas polas intencións do mariscal. E a pregunta é, se é que se trasladaron os osos, cando se trasladaron? Outra pregunta que podemos facer é, quen tiña interese de trasladaros? Pois a súa filla, doña Beatriz, que era a que quedou viva, ou algún dos seus netos. E doña Beatriz, polo que se ve nas cláusulas do seu testamento, si a tuvo. E tuvo esa vontade, porque cando morre, que fai testamento por 1497, volve a recordar as mandas do seu pai no seu propio testamento. Por lo tanto, aparte de ter o testamento, tiña conciencia. De acordo? Sabía o que quería, porque seu pai desexou iso. Non desexou ser enterrado nin en Castro Todo, nin en Moñer, en Viveiro. Bueno, pois vamos a ler, e despois pasamos a comentar o que din os testigos do testamento. Non, esta non son. Cláusulas do testamento do mariscal. Bueno, este é un documento que se aporta no pleito da Coruña e di o seguinte: na vila de Viveiro, a 18 días do mes de agosto, ano do nascemento de noso Señor Jesucristo, de 1501 anos, por ante o señor bachiller Afonso de San Miguel, corregidor e xusticia en a dita vila e súa xurisdicción por el rei e la reina nosos señores, en presencia de min, Gonzalo López de Viveiro, escribano de la Cámara del Rei nuestro Señor, e seu notario público, e na súa corte, e en todos os seus reinos e señoríos. Diante los testigos adiante escritos aparecieron ente presentes Afonso Vizoso de Burela, vecino e morador en esta dicha villa, e procurador que dico que era del monasterio de San Francisco de Viveiro, e freires del. E ten seu nome, en nome deles presentou e les fizo un traslado del testamento del señor mariscal Pedro Pardo de Cela difunto, e que, puntos suspensivos, hai unhas palabras tarroto non se lee, Gonzalo López dirá: en dicho traslado del testamento escrito, signado e firmado do sino e nome de Gómez Martínez de Galdo, criado do bispo de Mondoñedo, está escrito en papel, e estas son unhas cláusulas que fezo leer o seu tenor de verbo a verbo, é dicir, palabra a palabra, e este que se adiante sinala. E ten mando sepultar miñas carnes en el lugar en que falesquiere de la presente vida. E ten mando, como mis carnes fuesen gastadas,
que lleven mis huesos a San Francisco de Viveiro e los sepulten donde Xais Fernández Rodríguez de Aguiar, mi bisabuelo, y te mando a la iglesia donde primeramente fuera sepultado 3.000 maravedís, e al dicho monasterio de San Francisco de Viveiro 500 maravedís de cada un ano, por todo lo que hallo en la Regueira de Ferrol, que está aquí en San Miguel de Regueira, los cuales dichos 500 maravedís mando para reparo de la sacristía mayor e libraría de dicho monasterio, que dirán por las festas de febreiro e marzo, e agosto e setembro, de Nuestra Señora, 20 misas cantadas por mi ánima y de mis antepasados, siempre. Y te mando que fagan mis honras e obsequias en el dicho monasterio de San Francisco de Viveiro como pertenece a mi honra y estado. É dicir, Sir Frailes de Viveiro, soupero cando morreu Pedro Pardo de Cela, deberon de saber, seguramente as fixeron. Logo despois podían ter problemas para cobralas, non? Pero se o soupero, seguro que as fixeron. E ademais, para cobralas despois, para dar un testamento por cerrado e as últimas vontades cumpridas, o que se facía habitualmente era que o último crego que dirá as últimas misas firmaba e recibía unha carta de pago dos herdeiros, conforme estaban dadas, e iso facíase cada ano, vale? Bueno, sigue este documento, e máis adiante ven este de firma e asignatura de Gonzalo López, un dos 3 notarios de Viveiro no ano 1501. Como vemos, as cláusulas están sacadas do testamento que escribeu diante de Gómez Martínez de Galdo. Os testamentos falsos que se aportan no testamento no pleito que comentei aparecen firmados, un por Pedro López de Sagún, que se demostrou que era falsario, outro por Diego López de non sei de que, decir, 3, polo menos, vale? Apórtanse 3 testamentos falsos. Estas cláusulas que hai aquí, curiosamente, son as mismas que aparecen nos 3 testamentos. E por qué? Porque solamente falsearon unha parte a que lles interesou. Por lo tanto, o corpo do testamento era original, incluso nas copias falsas. Vale. Bueno, Dona Beatriz, que é a viuda de Pedro de Bolaño, fai testamento tamén, é filla do mariscal, e dio o siguiente: en la vila de Viveiro, a 7 días del mes de agosto, ano do nascimento de noso Señor Jesucristo de 1501, por diante do venerable Señor Bachiller Alfonso. Bueno, volve a sacar nesa época as cláusulas, vamos a elas. E te mando para la obra de San Francisco desta villa de cada un ano para sempre jamás 500 maravedís que me digan los frailes del dicho monasterio, 3 misas cantadas con sus responsos por las 3 Pascuas de cada un ano. Y te mando que paguen al dicho monasterio y a los frailes convento de él otros 500 maravedís de cada un ano para sempre, que el señor mariscal Pedro Pardo, que Santa Gloria haya, mandó al dicho monasterio, y que digan por los dichos 500 maravedís las misas que fallaren que él mandó decir en su testamento. Por lo tanto, vemos que a súa filla sí se preocupou de que se cumpriera o seu testamento, que puidera ou non é a parte. Montan todos 1000 maravedís pares de blancas desta moneda que agora corre. Outro dato máis, antes había outra, esta fora imposta xa por reyes católicos co seu novo orden. E di que dos blancas viejas ou 3 novas facen tantos maravedís, los cuales dichos 1000 maravedís mando que se paguen al dicho monasterio de cada ano, para sempre jamás por mis bienes que yo tengo en San Miguel de Ferrol. E así mando que los dichos mis bienes de la Regueira de Ferrol sean obligados para sempre aos ditos 1000 maravedís e non puedan venderse ni enajenarse en la dicha misa. E aquí temos o signo do escribano Pedro Grandío, de Viveiro. Estos son documentos originales, vale? E despois, máis adiante, ainda temos o feito este da Coruña, pois os netos e os netos do mariscal que siguen pleiteando, e di escritura del monasterio de San Francisco de Diego Sánchez de Rivadeneira. En el monasterio de San Francisco de la Villa de Vivero, extramuros de dicha villa, a 22 días del mes de diciembre del año de 1564. Vale, ainda seguían aí pleiteando os descendentes do mariscal. E aquí que se fai alusión pois xa é o seu bisneto, que é Pedro Pardo de Aguiar da Regueira, e máis doña Magdalena de Monteros. Bueno, vamos pasar agora ás imágenes, porque este texto hai que reconocer que son ladrillos, e despois pasamos a unha serie de preguntas. Entón vamos ver algunhas figuras, algunhas imágenes moi coñecidas e comentámoslas tamén de paso. Sería un percorrido polas terras do Mariscal. Este percorrido polas terras do Mariscal levanos á fortaleza de Castro Douro, que, como dixen, pois no Alfonso de Castro Douro xa hai un documento que fala dese primeiro castelo que houve ali do século XIII, unha fortaleza que era do obispo. Aquí seguramente houve un campamento militar, primeiramente, posible, e logo despois quedou a fortaleza de Castro Douro. Esta fortaleza non foi derrubada, foi parcialmente derrubada, pero logo despois obligáronos outra vez a que a reconstruíran a finais do século XV. Entón, Fernando da Cunha fixo caso. Isto era o lugar que ocupaba aí cerca de Penafrouseira, onde se vía a fortaleza de Mariscal, que esas sí a derrubaron totalmente. Además, sabemos hasta incluso a xente que participou
cando se derrubou esa, mas cando se construiu outra, con nomes e señales, hasta que os que levaron carros con bois. Bueno, esta é a fortaleza de Castro Douro, que vulgarmente a xente coñece como fortaleza do Mariscal, realmente o Mariscal solamente era do obispo, residía aí. As murallas, como se ve, son, isto sí que era unha fortaleza fortificada, tamén non era a fronxeira, además de moi difícil acceso, restos do que queda, seguramente xa os coñecen, incluso mellor que a mí, isto foi reconstruído non moi acertadamente no século pasado, aí está a ruta mariscaliana, aí está o que iría, toda a verdade, a Castro Douro estaba nun lugar privilexiado, porque desde a fortaleza vese todo, todas as terras do Alfoz de Castro Douro, Bacoi, ese Ferreira, todo eso. E isto, a Casa Torre de Adelán, aquí estaba a Casa Torre dos Giraldos de Adelán, donde quedaron os descendentes de Alonso Vázquez de Cabarcos, que falei antes, chamado Alonso Vázquez de Adelán, que se curiosamente casouse cunha filla do prior Ares Pérez de Viladonga, do prior de San Martín de Mondoñedo, que tuvo 3 fillos, cousa que tampouco era extraña, vale? Bueno, estes son as terras da zona do Mariscal, aí está Rafael Lucero, está aí diante, na foto que estaba aquel día comigo, a lenda que lle poñen aí. Aquí, esta sería, bueno, a casa consistorial está aquí á esquerda, esta é outra casa de Mondoñedo tamén importante do século XVI, pero a casa consistorial de Mondoñedo, a antigua non era esa, a catedral. Esta sería a Praza Maior onde o mataron, e a casa consistorial de Mondoñedo, que é do século XVI, é esta que está aquí, esta. Hoxe, creo que a biblioteca, non sei, esta. Vale, pois eu teño o contrato de construcción, creo que da Rexas, realicei no Lugo. Esta é a famosa ponte que din, a ponte de Pasatempo, esta é a ponte de Ruzos, en Mondoñedo, iso forma parte da literatura, realmente, es que entretuveron aquí, que non entretuveron, esta ponte, bueno, pois eso poderlo demostrar tentela, é moita, ademais, non? Chamada de Pasatempo, esta é a ponte nova, que fixeron máis abaixo, a ver quen sabe quen é isto. Esta é a Ponte Vella de Ribadeo. Isto está no cartulario de Ferrer. Vale, esta é unha foto coloreada da Ponte Vella antigua de Ribadeo. Casi non se recoñece. San Francisco de Viveiro, onde estaban non solamente os antepasados do Mariscal. Isto que está aquí, difícil de recoñecer hoxe, pero iso é o lugar que ocupaba a fortaleza de Santa Marta de Ortigueira. Ali son eu, de San Claudio, de Cerquiña. Pardo de Cela ocupou esa fortaleza xunto con Diego de Andrade no ano 1564-67, e ocupou-na pola forza, xa empezaba aquel, xa estaba casado, e tuvo que devolvela, vale, aos condes de Santa Marta. Ese era o lugar que ocupaba. Isto é Pontedeu, antes falei de Fernán Pérez de Andrade, a súa ponte, esta foi construída por ele inicialmente, pero esta está reconstruída no século XIX. Isto é Cedeira, a casa dos de Lemos, todos os portos do mar, hasta onde chegaba o control de Pardo de Cela, pero había algúns casos como Cedeira, pois que pasara aos condes de Lemos, porque sobre eso non tiña xurisdicción, además, no que atañía a cuestións do obispado. Isto sería Sada, dos Freire de Andrade, das Mariñas. Isto é Betanzos dos Cabaleiros, onde está a sepultura de Fernán Pérez de Andrade. Murallas de Lugo. Isto todo o que estou poñendo formaría parte das defensas militares daquela época. De algúns castelos, onde a Irmandade, non falamos dela, porque xa non era o día, pois tivo algo moito que ver, algúns conventos e mosteiros que tiñan moitas terras por toda Galicia, Castelo de Andrade de Nogueirosa. Estes castelos tiñan un espesor de 3 metros, os muros, as paredes, é dicir, realmente eran castelos que estaban a prova das armas da época, incluso das bocas de fogo que empezaban a... Este é o castelo de Vilaxón. E vendo isto, esta torre, realmente, bueno, e aí estar non sei cantos meses cercando a doña Constanza e máis a Fernán Ares de Saavedra, por moi bravos que foron, pois aí aguantaron e resistiron. Esta está, como sabemos, ao final foi derrubada, e Fernando Arias de Saavedra que fixo? Tuvo que espiar as súas culpas, contribuído tamén en algunha guerra polo sur, e ao final acolleu no obispo de Oviedo. Fixo testamento, tuvo un fillo natural, e por iso sabemos todo isto. Castelo de Doncos, Pontedeume, estes son os símbolos totémicos dos Andrade, ali estaban fora, agora estaban dentro, meteronos fora, e o tempo en 30 anos desfixos. Isto é o castelo dos Andrade, xa cando o fillo de Diego de Andrade, don Fernando, sale triunfante nas campañas de Italia, e gaña as bandeiras, en Semina, aí aparece o escudo dos novos nobles galegos, Betanzos dos Cabaleiros, a sepultura de Fernán Pérez de Andrade. A sepultura de Fernán Rodríguez de Aguiar de Viveiro, pois non era moito máis rica que esta seguramente, pero seguro se distinguía, xa veremos. Castelo de Vilalba, antes da súa restauración, e estes eran os peligros que tiñan os cabaleiros galegos.
Estos eran as tremendas fortalezas, vale? Bueno, e Lourenzá, Mosteiro Salvador de Lourenzá, evidentemente que rivalizaba en propiedades, non é só que rivalizara, que tiña moitísimas propiedades, e o Cabildo Mindoniense, o obispo, non tiña as rendas que tiñan os monxes de Lourenzá, me parece. Monforte de Lemos, este era o terrible castelo que tiña o conde de Lemos, que está ainda ali, que se pode ver. Este sí, Castelo Soutomaior, de Pedro Madruga. Castelo de Monterrey, Catedral de Mondoñedo, antes da súa reforma, que agora quitaron yeso, seguramente aquí hai xente que acorda perfectamente a catedral así. Agora isto de aquí quitaronlo todo, trasladaron, me parece. Torre do Castelo de Sarria, desde aquí de Sarria parteu Fernando de Acuña para prender a Pedro Pardo. Iso é o que di, que parteu a unha de cabalo que mandou que levaran teas e hachas encendidas de noite para non parar desde Sarria. Iso é o que di, o que entendo que é a literatura, vale? Fernando de Acuña. Este é o Castelo de Castro Verde, onde estábamos Bolaño e os días de Castro Verde. Este estaba no Camiño francés tamén. Esta é a fortaleza de Torres, de Pedro de Bolaño, e máis de doña Beatriz de Castro, a torre. Estas son pedras armeiras desta zona. Estas son as armas do Saguiar. E, por lo tanto, do Saguiar é Pardo de Cela. Vou explicar por que Pardo de Cela non levaba as armas dos Pardos, levaba do Saguiar, porque era segundo filho. Entonces, esta é a torre chamada de Gorrete, este sería o Pazo Vello de San Andrés de Masma, que tiña aí a mesa episcopal. Este é o castelo que hoxe se coñece como Torre de Tobar, de Lourenzá. Esta sería a antigua casa dos Teixeiros tamén. Caldaloba, dos Montenegros, tamén primos do Mariscal, a de Sampaio de Narla, dos Seixas. Todos estes cabaleiros e máis moitos máis que non nombrei andaban con Pedro Pardo con eles. Estes son as que se coñecen como armas que atoparon na Frouseira, non? Bueno, isto sería as armas do Mariscal mas da súa muller, a Aguia dos Aguiares e os Roeles dos Castro. Da muller de Pedro Pardo, unhos din que era filla do conde de Lemos, non hai un documento que o permite. Outros din que é sobrinha do bispo de Mondoñedo, vale? E algúns testigos do pleito vanse máis por esa liña. Que ocorre? O conde de Lemos no seu testamento non cita para nada. Cando fai o vínculo, a fundación do vínculo no seu neto en Alonso, non cita para nada a esta suposta filla dele. Entonces, cal é o problema? Pois que falta un documento que acredite de quen era filla exactamente doña Isabel de Castro. Non o hai. Simplemente hai, sábese que é dos Castro, pero tamén pode ser sobrinha ou neta ou filla mesmo do Duque de Arjona, por exemplo, é parente desa casa seguro, vale? Porque sabemos que o Duque de Arjona tiña casas en Viveiro e esas casas pasan despois á familia dela, pero non sabemos. Hai xente que incluso falando así en foros de certa importancia, xente di, pero tú tienes ese dato, claro. Non, é que non o hai. É dicir, o dato real, unha cousa é literatura, por suposto. Bien, e agora esta pedra armenia, esta está na casa de Tobar. E por que está ali? Explicaremos. Porque a irmá de Pedro Pardo, chamada doña Mayor Pardo, cásase, ten unha filla que se chama Inés Vázquez de Bamonte. Esa filla cásase con Fernán Sánchez de Tobar, un home de armas, últimamente do conde de Ribadeo, pero antes de Pardo de Cela. Fernán Sánchez de Tobar é descendente da casa dos duques de Berlanga. E Fernán Sánchez de Tobar ten descendencia. Un fillo, que lle chama como Antonio de Tobar, e outro fillo que non se sabe como se chama. E os dous os manda a criar en lugares distintos. Algo tamén habitual. Por si morrían, que non morreran os dois xuntos, non? Entón, don Antonio, o Antonio de Tobar, cásase, reconstruye esa fortaleza, que na fai el, nova planta, aproveitanse pedras, vale, e pon aí as armas, ou xa estaban postas, da súa aboa, Maior Pardo, que seguramente casou con Bamonde. Estas son armas tamén que aparecen en Viveiro, en casas de Viveiro. Por exemplo, aí están as ortigas e a Aguia dos Aguiares. Por que? Pois porque en Viveiro tamén hai moitos pardos de Cela e Aguiares. Aquí aparecen as armas dos Aguiar, Pardo de Cela ou Pardo cos Montenegro, vale? E aquí aparecen as dos Quiroga ou do Valcárcel, Mesía, Parga, Parragués, aquí aparecen os lagartos dos Guzmán, os coces dos Guzmán, Montenegro, Vizoso, Aguiar, no terceiro cuartel, é dicir, as armas dos Aguiares, aquí xa vemos as dos pardos, escaques. Estos son armas dos pardos, os escaques. Isto está en Santa María, Viveiro, porque no ano 1556 ou por aí, reconstruye esa capela e a Labrada de Lago, que era os pardos de Cela, tamén manda a poñer isto aí, vale, que son as súas armas. Aquí aparecen tamén os Aguiares, isto é todo Viveiro. E esta, de conservarse en San Francisco, a sepultura de Fernán Rodríguez de Aguiar, eu non podo asegurar se esta sepultura está na capela dos Gados de San Francisco de Viveiro.
E esta sepultura, a Capela dos Galos, fundou na Lopo Galo, pero Lopo Galo hubo varios, vale? Varios. Esta sepultura ten no centro do cefe as armas dos Aguiares. Á dereita ten un galo e aquí ten as armas que aparentemente parecen as ortigas, o mesmo pode ser ortigas que pode ser flores da biza, é dicir, armas dos bizosos. E ten unha orla, unha lenda que di Ave María Gratia Plena. Bueno, pois estas sepulturas iban a San Francisco de Viveiro e entran por unha das portas laterales ou entran pola porta principal, teñen que ir ao fondo á dereita, a capela que hai á dereita ao fondo está esta sepultura. A sepultura de Fernán Rodríguez de Aguiar, se tiña as armas ou se foi esta reaproveitada, que non o sei, tiña que ter seguro estas. E pola tipoloxía pode ser do século XV. Vale? Que ocorre cas sepulturas? Que se foron reaproveitadas, os osos caen dentro. O mesmo pode haber moitos como ningún. Vale? Estas siguen sendo armas en Viveiro dos Aguiares, en Montenegros, e que nos din algún genealoxista no século XVI como o capitán Mateo Sánchez Pardo. Dinos o seguinte, sobre genealoxía e armas. O capitán Mateo Sánchez Pardo de Lama morre en San Claudio no ano 1653 aproximadamente, e ele continua un libro que fai seu pai, Alberto de Lama, que son descendentes da Casa de Lama e da Casa de Pardo de Cela, dun irmão do mariscal. Entón, eles van completando nese libro, fan un estudio genealóxico desde o século XV adiante, e falan, los pardos e celas son as armas, unos escaques amarillos e anaranjados los pardos, e outros azules e blancos que son celas. Por lo tanto, os escaques que estando pintados, sexan azules e blancos, son dos celas. De acordo? Eso supón que o pai do mariscal era dos pardos e máis dos celas, seguramente por línea de embrague. Por eso conservan as dúas armas. Allanada, seguí, en la iglesia de Cedeira, na capela de Ares Pardo, en San Cid, na Ribera do Sor, en la losa bajera que había ali, junto a la dicha torre que hizo mi abuelo Juan Núñez Pardo. E despois fala dos teixeiros, os do Val do Lorenzá, e di, los teixeiros pintan 5 lanzas clavadas en un roble, digo teixo, equivócase con teixo, corrixe, 3 del lado derecho y 2 del izquierdo, que en esto se diferencian de los serantes. Os serantes teñen as 5 lanzas dun lado do árbol, de acordo? E en roble, e este é un teixo. Teixeiro é un fitónimo abundancial. Están en la iglesia de las Riberas y en la sepultura de la Capilla Mayor y en San Francisco. Están masivos. Los Montenegro, una M coronada encima del M. Los Mesías pintan 3 barras llanas amarillas y coloradas. Los Andrade pintan y esmaltan 2 cabezas de lobo con una banda verde en la boca y campo amarillo, rodeado alrededor del escudo con un Ave María. La casa de Bamonde pinta 5 peces, según están en la misma casa. Y así sigue, ¿no? Las de Parragués una espada con 3... Claro, estos son datos genealóxicos, son datos heráldicos, dun individuo que foi contemporáneo e además era galego e coñecía a toda a zona. E foi apuntando nun libro que se chama Libro do Capitán Mateo Sánchez. É un libro, son folios, non? Eu teño unha copia completa. La casa de Cervo está tras Vivero, entre Vivero y Buela, que se llama la feligresía de Cervo, y pintan un ciervo, y están por mi abuela María Fernández de Cervo. La casa de Alceirán pinta un ciervo con 7 puntas en cada cuerno, que estemos en Viveiro, en la cabeza. Cada cuerno da cabeza, 7 puntas, y metidas entre unos aguijones ou aguillones y unas matas de ortigas, porque tiñan tamén casa solar en Ortigueira. Tamén están en la capilla de Nuestra Señora del Rosario, etc. etc. E onde podemos ver aquí cerca as armas dos Pardo? Porque hasta ahora víamos as dos Aguiar. Pois vamos ao santuario de Nosa Señora das Virtudes e vemos as pinturas que os descendentes do mariscal costearon, Pedro Pardo de Aguiar da Regueira, o neto do mariscal, e máis a súa muller, doña María Osorio, que tamén é descendente do mariscal, que é filla de Galaor, e máis doña Constanza. Pois aquí están as armas, aquí aparecen, estas son as armas dos Castro Osorio, neste lado á esquerda da pintura, aquí están os lobos e aquí están os roeles. E máis adiante temos as armas dos Celas, que aparecen os escaques azules e blancos, que casi non se ven no resto do escudo, que están aquí. Aí se que fixar moito, e máis, bueno, eu sigo ali en señas, seguramente as van a ver. Vale, con objetivo unha cámara poden sacar. Entón, isto está no santuario das virtudes. Por lo tanto, os descendentes do mariscal, nin o mariscal se levou mal sempre da iglesia mitoniense, nin os seus descendentes. Para nada. Tuveron, como todos, altos e baixos. Bueno, sei que o tempo acabase. Tiña máis cousas para enseñar, creo que hai alguén da casa de Tobar, e vou enseñar isto, bueno, da casa de Tobar, o que comprou, algo por estilo, non sei se se foi. Está ali. Bueno, pues, un minuto xa acabo. Vamos a enseñar os herdeiros Maior Pardo de Cela, descendencia. Además, creo que vin outro día as noticias, e creo que están no CSIC, non sei que máis, intentando. Bueno, pois, o que Maior Pardo de Cela é nai do
a irmá do mariscal e a boa de don Antonio de Tobar dio un dos tubos de Lourenzá, outros din de que Fernán Sánchez é seu pai, e demais, e logo localicei un pleito tamén na Coruña, no Arquivo Real de Galicia, fai pouco, que di todo isto máis. Esta é a descendencia, de maior parte. Este é irmá do mariscal, que puxen aquí roxo. Ten unha filla que é Inés Vázquez de Bahamonde, que a casa con Fernán Sánchez de Tobar. Teñen a don Antonio de Tobar, que casa con doña Blanca Pimentel Rivadeneira. É dicir, están unindo propiedades dos Pardo de Cela coas do Rivadeneira. E coas dos Pimentel, que esta María Pimentel é filla de Juan Pimentel. E a Juan Pimentel é irmão de Rodrigo Alonso Pimentel, conde de Benavente. Iban sumando, vale? Estes teñen a doña Blanca Pimentel, carta de dote con Antonio de Tobar, e teñen fillos, doña Brianda, etc. Estes son as armas que están colocadas. E son as armas de quen? Pois de doña Maior Pardo, de Aguiar, ou Pardo de Cela, é máis seguramente do seu home. Con quen casou? Pois a súa filla apellídase Inés Vázquez de Bahamonde. Non sei con quen casou, pero todo parece indicar que foi con un Vázquez de Bahamonde. Pois, ao mellor un irmão de Alonso Vázquez de Bahamonde. Vale? Bueno, pois isto é a Torre de Tobar, que está ali, que a reconstruye, manda a reconstruir don Antonio, o seu diñeiro, por eso pon o seu escudo novo, e está nesa construcción, aparece nun documento como testigo un tal Pedro Poderoso, francés, criado do señor Antonio. Penso que é o maestro canteiro Pedro Poderoso, que logo despois traballa en Mondoñedo, en Viveiro, Mondoñedo, e que daquela ainda era un rapaz, pero aparece ali no testamento. Esa é a torre, e esta é a pedra armella que manda a muller no ano 1530 don Antonio de Tobar, vale? Que a súa muller, que está todo en latín, e aí aparecen as armas de quen? Pois aparecen as armas máis que nada da súa muller, do Rivadeneiras, vale? Do Rivadeneiras e dos Andrade aquí. Por que? Pois que da rama por súa muller tamén eran da casa de Andrade, vale? Ese é, bueno, isto é parte das cousas que traigo aquí. Voulles enseñar dous árboles genealóxicos originales. Hai aquí algún que se apellida Abad? Abad. Pois podía haber moitos. Bueno, co mariscal Pardo de Cela, a parte dos fidalgos, a xente esta máis destacada, había outra xente que estuvo con ela hasta as últimas, e incluso foron maiordomos del caso dos Abades de Espiñaredo. Alonso Abad, por exemplo, foi un home de confianza hasta a última hora, foi o que cobraba as súas rendas. Estuveron os Polo, da zona de Viveiro e Samarugo, postos por ele, aunque Samarugo era do seu... É dicir, hai unha serie de xente da Mariña que acompañou a Pardo de Cela hasta a última hora, e seguramente que foron dos que tamén prenderon na Freuxeira, de acordo? Pero logo despois, por razóns diversas, pues, bueno, pagaron coas súas culpas, indo á guerra a toma de Baza, a Guadix, unha tristeza tremenda, e volveron para Galicia, seguiron vivindo. O mariscal vive na nosa memoria, vive nos documentos históricos, e todos estes, e máis en algún máis, aparecen máis documentos que ainda están sin publicar, que están por aí, conforme pois el tiña dereitos en Santo Tomé de Lourenzá, tampouco lle roubou a naide, por tanto, se lle quitaron foi de forma ilexítima, só que non tuvo suficiente forza a súa viuda e as súas fillas para poder defender todos os dereitos, realmente. Bueno, se hai preguntas para facer, eu estou encantado, porque levo unha hora e pico en duda. Claro, casi prefería, non? Se queren alguna pregunta en contexto, encantado, sí. No ano 1965, na catedral de Mondoñedo, apareceu as puntos. Sí, apareceu unha sepultura con chamos programas que votaron. Esta xente certificou que había topábase tres, creo recordar, tres cada vez. Se supoñía que era de Pablo Terra, non sei se día se supoñía ou se aseguraba, era máis rápido. Digo eu, despois desto que se fixo no ano 65, volveuse a facer outra construcción ali e hai un resultado posterior a este. Ben, esa sepultura que se abriu nese ano puñía Pardo de Cela, pero non Pedro, é dicir, Juan. No suposto caso, na Catedral de Mondoñedo hai outro Pedro Pardo de Cela, había outro Pedro Pardo de Cela enterrado, que era irmão de Gómez Ares de Castro Verde. Gómez Ares de Castro Verde fai testamento no 1550 e pico, teño aquí transcrito tamén neste traballo. E manda que se cumplan as vontades de seu irmão Pedro Pardo, eles eran fillos de Fernán Díaz de Castro Verde. Vale, por tanto, é outro Pedro Pardo de Cela, parente do mariscal, pero non do mariscal, que tamén está enterrado ali. Entón, seu irmão Gómez Ares, cando fai testamento, como é cumpridor do de seu irmão, manda que se trasladen os osos dese irmão del Pedro Pardo a Santo Domingo de Viveiro, non a Santo Domingo. Entón, na Catedral mindoniense, no suposto caso de que Pardo de Cela o enterraran ali, é moi improbable que a súa viúva
coñecendo o testamento, mandara labrar unha lápida e poñendo o nombre dele, sabendo que a súa vontade era trasladalo a San Francisco de Viveiro. Vale? Entonces, eso por un lado. Logo, na Catedral de Mondoñedo hai enterrado un Juan Pardo de Cela que é arcediano de Viveiro, un dos varios Pardos de Cela que hai. Este concretamente que é o fillo de Álvaro de Labrada. Entonces, hai varios Pardos de Cela e a confusión dos nomes. Atopamos unha lápida que poña Pedro Fernández de Andrade, xa podemos pensar, pois este é, cal deles é. Vale? Entonces, na Catedral de Mondoñedo, o que fixo Chamoso Lamas no ano 60 e pico, con todos os respetos, que non son Chamoso Lamas, non estuve presente neso. Eu solamente hoxe digo aquí que é o que dixo o mariscal. De acordo? E despois tamén transcribín parte do testamento de Gómez Ares de Castro Verde, e eu teño tamén aquí feito que é o outro Pedro Pardo de Cela que está aterrado no Mondoñedo, que é este irmão de Gómez Ares de Castro Verde. Vale, entonces, dunha vez sabido e conocido as intencións dunha persoa cando morre, e sobre todo naquela época, sigo insistindo no mismo, é dicir, o máis normal era que se trasladara, ainda que fose de noite. De feito, algunos corpos trasladaron de noite. Outros viñeron en barco. Bueno, pois de Mondoñedo a Viveiro, si tuvese intención de cumprir o testamento mariscal, non lles costou moito fazer unha caixinha e levar os osos. Que o fixeron? Non o sei. É máis difícil agora probar que está en Viveiro con un documento que asegura a vontade do testador. É máis difícil probar iso que probar, é máis fácil probar que Mondoñedo está Pardo de Cela. Curiosamente. Claro. Entón, eu non probo nada. Mira, hai unha cousa moi clara. Se soupéramos agora mismo en Viveiro cal é a sepultura de Fernando Rodríguez de Aguiar, podría saber. Vale. E nunha vez que se abre, que hai dentro? Non sabemos. Os osos das sepulturas, pois mira, na sepultura dun freire Andrade que se mandou enterrar en Monfero está Baleira. Baleira. Claro. En outros casos, mandouse enterrar con na de Pedro Fernández de Castro, pero que desenterrouse estanteiro, hasta ten a espora de ouro, a espora dourada, que igual non o cabaleiro do rei. Pois hai veces que se atopa un corpo perfecto, e outros non porque foi modificado. Ás veces as sepulturas eran reaproveitadas. O caso da do bisavó do mariscal, pois o mariscal manda enterrar outra vez a sepultura, e que era a súa sepultura, a da familia. Entón, os osos, salvo algúns que mandaron estrictamente, como foi Juan Ares Vizoso. Juan Ares Vizoso é un dos poucos casos, hai máis, está aterrado en Santa María de Viveiro, a sepultura está ali e as súas armas. El manda que nadie se enterra nele, e pone fora. É a súa voluntad que nadie se enterrara nele. Por lo tanto, mandou que só se enterrara ele. Esa sepultura, en teoría, se respetaron a súa vontade, mientras que respetaron a Abreu. Pero outras sepulturas eran utilizadas, e, oye, moi a menudo, non se esperaban que pasara. Entón, o de esa noticia que tuvo lugar, que a coñece, por suposto, hai moito, respeto moitísimo a Enrique Alpardo, fai pouco que entrevistou, non sei, bueno, saleu colgado en internet, foi moi prudente tamén, dixo, claro, é que falar agora de que se hai unha sepultura de Pedro Pardo de Cela mariscal en Mondoñedo, non hai, non apareceu. Agora, hai un documento que é este, que di que eu, mariscal, Pedro Pardo de Cela, quero que me leven eles meus osos, cando sexan castados. Xa digo, algo moi habitual, porque además os guerreiros, os que andaban homes de armas, podían morrer en calquer sitio, cando vese. Entón, eles, como eran coñecedores diso, o seu corpo querían sempre que se trasladara. Casi sempre o querían. Por iso facían testamento vir. A armada chamada Invencible, que foi que iba para a Inglaterra, cando fixo unha parada en Viveiro. E entre eles estaba o fillo do almirante. Estaba, creo que era do Álvaro Diego de Bazán. Bueno, pois os días que estuveron en Viveiro, porque tuveron uns desarreglos nos protocolos, teño varios testamentos de varios dos que participaron nesa campaña militar en Inglaterra. Por qué? Porque sabían que podían morrer. Entón fixeron testamento en Viveiro. Que pasaba? Pois, se morían en Viveiro, os notarios de Viveiro tiñan noticia de que morreran, tiñan a obriga de mandar unha copia dese testamento aos herdeiros, aos parentes, e que se cumplira o testamento. Calquer amigo, calquer individuo que fora con eles na armada, coñecedor de que había feito ese testamento, tiña a obriga, vale, como cidadán, tiña a obriga de decirlo. Decir, no, el fixe testamento está en Viveiro, que senón a viuda non sabería, claro. En calquer porto da mar, vale, que fose facían testamento. Por iso que moitas veces atopas un testamento donde menos pensamos, vale, donde menos pensamos. Quen sabe se Pedro Pardo de Cela? Mire, documentos de Pardo de Cela seguro que en protocolos de lugares polos que andou, dentro de Galicia e fora de Galicia hai máis. Tal é o problema. Saber por onde andou e buscalos. É outra cousa, que se conserven eses documentos. Protocolos notariais, ahora mismo aquí,
de Mondoñedo, de Ribadeo, conservanse algúns e máis de Mondoñedo do século XVI, pero moi pouquinhos. De Viveiro moitos, de Viveiro xa desde 1530 e pico. Protocolos notariais, Desde antes non se conservan, pero había notarios en Viveiro, claro que os había. Os notarios, os escribanos en Lourenzá, entre comillas, criábanos os monxes de Lourenzá, para que fosen logo escribanos, vale? Entón, en Lourenzá ocupábanse os monxes. En outros sitios ocupábanse outras persoas, ou o cabildo, ou que fose. Cando chegan os reis católicos, o que deciden é, bueno, a partir de agora, vanse examinar en Santiago, para toda Galicia, os escribanos e tal, cambian a que escriban en castelán, e además, pero hasta esa época Galicia estaba ordenada, e había, por suposto, moitos notarios, escribanos públicos que escribían en galego, e os documentos conservados. Sí. Unha preguntinha animado, só que ten ganas de falar. No, se non me importa. Non pasa nada. Eu o que te quería decir, ten a anotación que dixeste, pero seguro que o sabes. Diz que Pardo de Cela foi acusado de facer un porto ilegal en Portocelo. Bueno, claro, é dicir, entre as denuncias que se lle atribuyen, que son varias, pero tamén aquí non pasa. Non, máis, é que aí tiña os dereitos o bispo. Entón, os coengos que estaban, o bispo xa dixe que non estaba en Mondoñedo, non estaba, pero os coengos que estaban en Mondoñedo sabían de todo eso, claro. Entón, o que había, aí había negocio, evidentemente. Mira, aquí había un montón de ferrerías, aquí San Miguel de Reina ten do Mariscal, pero os monxes de Lourenzá tiñan e controlaban nas súas propiedades varias ferrerías. Chamábanlles venas, veneiras e venaqueiros. Venaqueiros eran os que extraían a vena, por iso poden atopar en alguna zona un terreo que se chamen pois venaqueiro, que se chamen veneiras ou algo estilo. Entón, de aí salía moito ferro. E cando non chegaba, traían de Vizcaya. Aquí había moitos vizcaínos. Toda esta zona era unha potencia en recursos mineiros, en ferro, ademais, por suposto que interesaba que o Mariscal ou Pedro Miranda non tuvera control de todo iso. Pero non só de todo iso. A terra onde vivía era rica, daba trigo, daba centeo, daba de comer. Por lo tanto, podía subsistir unha tropa, e ademais deso, curiosamente, tiñan medo a que os invadiran, ou a que o Mariscal, e os que estaban co Mariscal, se puxeran de acordo cos ingleses ou cos franceses. E iso, ainda o dimos monxes de Lourenzá, no século XVII, a principios, cando o oidor Saavedra, descendente dun canónigo de Mondoñedo, quere comprar a xurisdicción de San Martín. E ao querer comprar un canónigo mindoniense, que eu teño aquí, teño tantas cousas que xa nas dou nin enseñado, pois advirte ao obispo, non que o obispo, o rei, e di que, ollo, que teña cuidado, que hace 200 años, cando hubo aquí las revueltas e non sei que, con tener uno, por Pedro de Miranda, unha fortaleza roquera e outra Pedro Mariscal aquí, puxeron en vilo a todo o obispado. Entón, advirte ao rei e recorda que o seu quinto avó, don Carlos, pois que tuvera cuidado, ou don Fernando, perdón, que os levantamentos en Galicia, por culpa de permitir eso, entón, aconsellaballe que non lle venderan a xurisdicción, porque dentro de cerca estaba o Porto de Foz, e estaba o Masma, e aí podían arribar navíos ingleses ou franceses, porque ainda se tenía os que o rei de Inglaterra, o rei de Francia, como pasou no século XIV, pois viñeran por aquí. Pero iso ainda persistía. Entón, daí o medo a que se fixeran máis portos ou a que se fixeran máis castelos e que non estuveran controlados. Neste caso, polos coengos ou pola migra. E isto era entre coengos, porque o oidor Saavedra era fillo de outro coengo mindoniense. E estaban aconsellando ao rei. Curiosamente tachouse, puxo o nome do obispo no documento, e o que o fixo tachou. Además, ponto un Diego tal. Bueno, non vou ser máis por aí. Temos aquí a segunda fila, o señor Antonio Rodríguez. Bonapetri na historia de Viveiro fala de que quedan despois de Pardo de Cela varios Pardo de Cela ali en Viveiro, algúns bastante importantes a nivel local. Fala concretamente máis dun que lle chaman Pardo de Cela e Nois. Sí, sabes algo de esta xente? Sí, pero Pardo de Cela, o Rubio, bueno, Pardo de Cela, además de ter as fillas, tamén ten sobrinos. Ten un sobrino que lle chaman Fernán Pardo. O pai de Pardo de Cela casou como mínimo 2 veces, casou máis. Unha delas casou con Leonor Álvarez de Vilaseca, os Teixeiros de Lourenzá. Entonces, Pardo de Cela ten sobrinos, medios, é dicir, ten sobrinos e medios irmãos. Entonces, un deles é un Fernán Pardo que se establece no Coto de Suegos en 1466, ten un foro, a casa que ten un escudo, e teñen descendencia, que levan o apelido Pardo de Cervo, vale? Ese apelido Pardo de Cervo vai se cruzando, pasa Pardo de Cervo e Aguiar ou Pardo de Cervo e Nois. Falando de Nois, a casa de Nois, hai no século XV un deán en Mondoñedo que é Pedro Mariño de Lobeira. Pedro Mariño de Lobeira ten descendencia. Unha filla que é Sancha Vázquez, casa con un Vasco López de Río.
Ese Vasco López do Río é fillo de López Sánchez de Moscoso ou López Sánchez de Nois, que según a carta de fidelguía dun dos seus descendentes di que é fillo ou hermano del obispo de Mondoñedo. Claro, o obispo era Luis Sánchez de Moscoso, que estuvo aquí no século XIV. Entonces, todo este lío das genealogías e dos apelidos e dos intereses económicos, esta era unha rede, unha maraña. Os apelidos de Viveiro, os Pardo de Nois, emparentan precisamente os Pardo de Cervo cos Pardo de Nois, cos Nois, vamos, cos Moscoso, que son os do Pazo de Fontar. Lorenzo Moscoso é descendente de Vasco López, que antes, como anécdota, dixen, para que vexera, para ver un pouquinho en que maus estaba a xusticia e quen se atrevía a decir isto ou outro. Xa morto o Pardo de Cela, atribuíase a abusos aquí, chamábase de malfeitor. Nos pleitos era habitual acusarse uns a outros chamando de malfeitor. E ao mellor estaban dos clérigos chamándose malfeitores uns aos outros. A palabra malfeitor hai na que encaixar, hai na que encargar, non hai que exagerar. Bueno, pois ao que íbamos. Vasco López de Moscoso, alcalde polo obispo de Mondoñedo, resulta que matou a un coengo ou fuxiu, porque quería matar a un coengo daqui de San Martiño, porque ese coengo resulta que matou a seu irmão, Alonso de Río, en Moscoso, porque o capara. Detalles dese tipo. O conde de Lemos cortaron un pé a Lopo Cabaneiro, tamén a principios de 16, porque pensaron que lle roubara non sei que, logo despois non roubara, entón pagaron cargos, pero o home do coxo. É dicir, a xusticia que se atribuye a injusticia ao mariscal sigueuse practicando. En aquel momento eran unhas circunstancias nas que sai que puñer. Os homens andaban armados, os cabaleiros os firados. Logo no século XVI empezanse a prohibir as armas e as ballestas e non sei que, solamente as tiñan os cabaleiros que se dedicaban e tiñan cargos, vale, capitán ou tal. Por qué? Porque en moitos casos iban armados e unha vez na romería nun coto que hai en San Isidro do Monte, entre os de Viveiro e os de Mondoñedo, na romería, como iban armados e beberon un pouco, o outro alfolgorio, que se quitaron as armas e había feridos. Vale? Entón empezaron a prohibir. Entón solamente tiñan armas na casa quen tiña un cargo. Penso no 16, ahora no 15. Bueno, no 15 non hai máis que ver, é máis amplio que tedes, inventarios de armas. Vemos inventarios no testamento, vemos tantos escudos, coas armas de Ribadeneira, tantas ballestas. Unha pregunta máis. Porque se non hai máis preguntas, só me queda a mí emplazarvos para mañán xoves, donde aquí nesta Casa de Cultura ás 8:30 Xoan Ramiro Cuba Rodríguez vai nos falar de seres míticos e fantásticos na Mariña de Lugo, e poñeremos fin a estas 17ª xornadas, e agora creo que merece polo esforzo un forte aplauso. Gracias.